Boa tarde a todos e a todas. Dá comezo a sesión do Pleno do Concello de Fene do día 5 de 9 de 2024, ás 18 horas, co seguinte orde do día. Punto número 1. Aprobación se procede da acta da sesión ordinaria do 1 do 8 do 24. Non hai nada, queda aprobada. Número 2. Dación de conta das resolucións da Alcaldía dende o número 1009/2024 a 1122/2024. Faremos unhas preguntas e peticións de aclaracións en rogos e preguntas sobre as resolucións da Alcaldía. Punto número 3. Dación de conta da execución orzamentaria trimestral correspondente ao segundo trimestre do exercicio 2024. Paso a palabra á concelleira de Facenda. Boa tarde a todos e a todas. Pois como se deu conta na Comisión Económica do 26 de agosto, neste segundo trimestre do ano non cumprimos co obxectivo da estabilidade orzamentaria de acordo coa diferencia negativa entre ingresos e gastos por un importe de 79.936,34 euros. Pero de aquí a final do ano, coa recuperación do ritmo no cobro dos ingresos e cos ingresos suplementarios que imos tendo, pois contamos que poidamos cubrir coa estabilidade. Tamén tendo en conta o traballo do Concello en cubrir as prazas de persoal para poder levar a cabo todos os traballos que se están facendo. Partido Popular. Moi boas tardes. Existe un problema de recaudación, evidentemente, pero que se leva arrastrando desde fai un montón de anos e que todos os alcaldes e todos os gobernos paliaron con el e non é máis que o de moitos anos atrás. Dito isto, reiteramos xa por octava vez que o principal problema deste Concello e deste Goberno é o exceso de gasto sin control que se está a facer por parte deste Goberno municipal. Nos engana a señora concelleira cando nos di por unha falta de ingresos. Teremos que recordar que acabamos de pagar 1.800.000 euros pendientes do ano 2023 que non tiña consignación presupuestaria a través do suplemento de crédito, nun orzamento de 12 millóns e pico. O sea, 2 millóns de euros volaron así, imputados o ano anterior. Os veciños e as veciñas de Fene parten de 2 millóns de euros menos para facer obras, para facer inversión, para servicios, para mantementos. Entonces, non nos veña a dicir aquí que a falta de ingresos. Porque o resto de gobernos, co mesmo personal, incluso menos, coa mesmo porcentaxe de recaudación, non tiñan esa débeda pendente de anos anteriores. E o vemos clarísimamente nos informes que os técnicos deste Concello nos pasan. Teñen vostedes no segundo trimestre, xa non queremos pensar xa estamos en setembro, o que vai pasar no terceiro, porque levamos advertindo moitísimo tempo e cada trimestre peor, e non buscan solución. Levan vostedes gobernando desde febreiro do ano 2020, porque son os mismos, o mismo alcalde e o mismo goberno. E en vez de buscar solucións, tuveron o tema da pandemia, desa desgracia que padecemos todos e todas, pero que, por fortuna, podemos ir salindo dela, e é que xa non lle quedan máis excusas. Non lle boten as culpas a determinadas áreas, non lle busquen culpas a determinados traballadores, porque realmente a principal culpa é a falta de xestión, o exceso de gasto sin control e que estamos abocados a que o Concello de Fene vai a ser intervido. Que hasta ahora tivemos a gran sorte de que, precisamente polo tema da pandemia, que foi fai 4 anos, non estén as regras fiscais en vigor, pero este ano sí que van a estar. E como nos vexamos sometidos a iso, a situación dos veciños e as veciñas vai a ser bastante complicada en canto a temas de servicios. Vemos aquí esta diferencia de tesorería que nos parece algo sangrante e que non podemos entender
como vostede, yo decíamos moitas veces, e a usted non lle gustará, pero cada un ten que ocupar o sitio que ocupa. Se os proveedores deste Concello cobramos 2 millóns de euros, foi gracias á oposición. Tanto o Partido Socialista como o Partido Popular. Porque por vostedes non cobraban. Sabe por que non cobraban? Porque non xestionaron ben. Porque gastaron dentro do ano casi 2 millóns de euros máis dos que podían gastar. E iso non se pode. Ustedes non están aquí para abrir a porta, sentarse pola mañá. Non digo que voten 12 horas. Igual hasta votan 24. Pero tenen que xestionar e contenerse. E regularizar as situacións. E mentres vostedes non fagan eso, ou compran un cupón da lotería e nos toca a todos, cando digo a todos, digo a administración, ou realmente isto é un barco que vai sin patrón, que ten moi malos mariñeiros e que nos vai afectar a todos os que estamos no porto. Partido Socialista. Ben, o Grupo Socialista vai facer un rogo referente a este punto. Ao Goberno lle pide contención no gasto. Fagan vostede como fan as familias de Fene. Non gasten máis do que non ingresa. Non se endebeden máis do necesario, máis do que podan pagar. É certo que agora vostedes teñen un balón de oxígeno. O Estado acaba de ingresar 602.000 euros. Espero que ese balón de oxígeno que vai cubrir os rotos que hai por aí de débedas de facturas non sirvan para gastar de máis dicindo, oye, como temos ahora 700 e pico mil euros de máis, pois vamos a facer festa rachada, como dirían os nenos pequenos, non? Entón, pedimos contención de gasto. E vamos a dar un voto no senso das palabras que vostede decía, un voto de confianza de que de aquí a final de ano haberá equilibrio entre gastos e ingresos. Esquerda Unida, Concello Benega. Bueno, dende o Partido Popular seguen insistindo en que, ou igual dan a entender, que dende o Goberno se fai un gasto a lo loco. No Concello, o que estamos facendo atendendo as necesidades da veciñanza non é un gasto por gastar, e despois ter en conta que o gasto de alumeado, que en repetidas intervencións teño comentado que foi elevado, non soamente cunha previsión da suba do coste que iba a supoñer, senón tendo en conta o exceso que supuxo a maiores da previsión que había. Entón, evidentemente, as cousas, as medidas non se obteñen dun día para outro e se están conseguindo mellorar a situación, como vostedes poden comprobar. Está claro que estamos falando aquí duns gastos dos ingresos de 6.134.718 e uns gastos de 7.292.712,42. A diferencia, estamos falando de 80.000 euros. Entón, xa lle digo que a nosa intención é seguir baixando a situación que ten en canto aos gastos o Concello e, por suposto, que contención de gasto, por esa parte estamos de acordo todos en axustarnos ao que as necesidades que ten o Concello, pero, evidentemente, a proba está en que algunhas nominativas que xa comentamos non podemos elevalas, tendo en conta, a ver, estamos falando de cantidades pequenas en ese exemplo, pero sí que a contención do gasto se está facendo, non se está facendo nada que a veciñanza non necesite e que este dentro das necesidades. Nada máis. Partido Popular. Mire, usted é recurrente e nós tamén vamos a ser recurrentes. Mire, o tema da enerxía eléctrica, que orzamento ten o Concello de Fene? Do ano 22 foi, se non me equivoco. Do ano 21, pode ser. Do 21 hubo orzamento, segurísimo. Estamos no ano 2024. Ustedes levan gobernados de febrero de 2020. Vostedes tuveron maioría absoluta, pero requete maioría, con 3 concelleiros do Partido Socialista. E foron incapaces de facer un orzamento novo. Cando vostedes aprobaron o orzamento, que foi no mes de maio, ahora non recordo do ano 21 ou do ano 22, sei que o temos prorrogados, esta parte, o Partido Popular, ya advertiu que a enerxía eléctrica estaba
moi por encima de que vostedes tiñan consignado, porque non lle subiron prácticamente nada o do ano anterior, o do orzamento anterior. Entonces, a advertencia está aquí. Pero ustedes non nos fixeron caso. Non porque non semos uns agoreros, vai a subir a electricidade. Non, porque o estamos vivindo nas nosas casas. Porque tuvemos que dar hasta un bono eléctrico. Porque dende o goberno central se baixou hasta o IVA da enerxía eléctrica. E vostedes nos dixeron, vamos a sacar o contrato de electricidade. Nos parece perfecto, a día de hoxe non está. Pero bueno, estamos falando do ano 91, estamos no 24, van 3 anos, Pero bueno, eso non foi nadie capaz, vamos deixarlo dun lado. E foron incapaces de consignar eses cartos. Non o fixeron daquela, pero que o tempo pasa e os perxudicados son os veciños. Por que non fan vostedes un orzamento? Por que ustedes non consignaron con esa maioría absoluta e truxeron aquí un documento que vostedes poidan decir e que vostedes nos votaron en contra no ano 23 e que vostedes nos votaron en contra deste orzamento que traemos no ano 2024, que vostedes nos votaron en contra do orzamento do ano 22 e que non o trouxeron, foron incapaces de traer o documento máis importante de funcionamento dun concello, que o mellor un veciño di, meu orzamento non sei o que, pois é o máis importante, porque é onde se consignan os ingresos, onde se consignan os gastos, donde se consignan as inversións, donde un goberno sabe o que pode gastar e hasta onde pode chegar, e donde ten a obligación de gastar, que é o máis importante. Pero vostedes están gobernando con un documento obsoleto, prorrogado, porque a lei o permite, pero que nada ten que ver coa realidade do ano 2024. E non foi porque a oposición lle votara abaixo, foi que porque vostedes foron incapaces de traelo a este pleno. E estamos no mes de setembro e, pese ás promesas deste goberno, siguen sendo incapaces de traelo. Entonces, paliaríamos a situación da enerxía eléctrica. Pero que a maiores, ese 1.800.000 que tuvemos co voto do Partido Socialista, o voto do Partido Popular, se puideron pagar a proveedores, curiosamente, non de suministro de enerxía eléctrica, que a gran maioría eran pequenas e medianas empresas que levaban sin cobrar meses e meses facturas, casi 2 millóns de euros. Non é a culpa da oposición, é a culpa da falta de xestión, é culpa de que vostedes gastaron máis do que tiñan consignados. E iso non ten nada que ver nos ingresos. Usted, cando salga de aquí, lle pode decir a alguén na porta ou no bar que é culpa dos ingresos. Pero os que sabemos, non moito, pero algo, ou temos acceso á documentación que vostede, como concelleira de Facenda, nos pon a nosa disposición de todos os concelleiros aquí presentes, porque é obligación súa, a información dos técnicos lle pon clarísimamente. Se usted tiña un orzamento de gasto de 12.800.000, usted gastou 2 millóns máis. 2 millóns de euros casi máis, que se imputaron a este orzamento deste ano e que agora partimos de 2 millóns de euros menos para gastar en obras, en inversións, en servicios dos veciños de Fene. E iso non me pode usted negar. E entón eu lle digo, se usted ten previsión, volvo a reiterar, traiga vostede o orzamento a este pleno e o debatiremos e o votaremos. Pero que usted non trouxo nada, nin usted nin os seus compañeiros, porque antes de usted había outro, do seu equipo de goberno. E despois, a maiores, reiteramos, non queremos ser agoreros, e yo dixen máis de 1000 veces, se ustedes o fan ben, a nós nos vai ir ben, porque vivimos neste concello. Por moito que patalemos, por moito que digamos, jova, que mal, que ben o está facendo o BNG, nos vai ir ben, e o que queremos é que nos vaya ben aos veciños e a nós, porque somos tamén veciños deste concello. Pero, desgraciadamente, non é así. E non é porque o digamos non, é que yo está dicindo intervención, yo está dicindo tesorería, técnicos, neutrais, funcionarios deste concello, que están a informar das consecuencias. Segundo trimestre, desconocemos o terceiro, son as súas palabras, boas, correctas, pero que son as mismas. Usted leva aquí desde xuño do ano, agosto, do ano 2023, cando tomou posesión como concelleira, pero antes de usted estaban vostedes, vou a falar en plural. A política é a mesma, a xestión, desgraciadamente, é a mesma, e os informes técnicos son os que nos están a dicir. Volve a ser desaxuste, volvemos a incumplir no pago de proveedores, e aunque ainda que suene todo un pouquiño a chino mandarín, todo isto, ao final os cartos, son o que influen no día a día dos veciños e das veciñas. As palabras son moi bonitas, pero os feitos son moito máis.
Pois pasamos ao punto número 4. Aprobación se procede da moción do Grupo Municipal do BNG relativa á moción para o rexeitamento da subida do canon de Sogama e por un novo modelo de xestión de residuos. Pásolle a palabra ao portavoz do BNG. Bueno, o orzamento do Concello de Fene se aprobou en febreiro do 22. Febreiro do 22, non en maio. Febreiro do 22. A luz se triplicou máis de 7 meses despois. Se triplicou. O recibo da luz, 3 meses. E ten moito que ver con esta moción de Sogama. Febreiro do 22. Febreiro do 22. Non minta, cando este aquí no pleno non minta. Eu non estou nun diálogo, estou no uso da palabra. A moción que traemos a este pleno, que pasou xa pola Comisión Informativa, é unha moción en relación ao sablazo, taxazo, que lle quere meter Sogama a Sociedade esta galega de tratamento do lixo, impulsada pola Xunta de Galicia en connivencia ou en UTE con Naturgy e Unión Fenosa antiguamente, a través do que queimaban o lixo dos concellos, producían electricidade, un modelo que xa no seu momento o BNG criticou por ser un modelo antiecolóxico e obsoleto, que todo o mundo mínimamente avanzado iba dirixido a un tratamento dos residuos moito máis sostible, como podía ser políticas, xa o dixemos no seu momento, de compostaxe, de separación, de reducción. Bueno, todo aquilo hoxe se verifica totalmente certo. Se aproba unha legislación a nivel estatal, se traslada esa legislación a nivel das comunidades autónomas para a recadación dun imposto sobre a incineración de residuos, e claro, a Xunta de Galicia ten un tratamento de residuos que se basa na incineración, é dicir, un tratamento de residuos que se penaliza. Entón, na nosa moción, o que criticamos e o que pedimos, fundamentalmente, é que eses 12 millóns de euros que a Xunta de Galicia nos vai a subir do inmediato, que ademais xa nos atopamos que no ano 2025 xa son non 88 euros tonelada, sino 108 euros tonelada, é dicir, un incremento do 60%, pois nos atopamos unha situación que vai ser, esa sí que vai ser insostible para os veciños e veciñas de Fene. Na nosa moción, nos o que plantexamos é que eses 12.100.000 euros que se aportan como fondo adicional do Estado, da Xunta, que é sacado dos propios fondos que existen de cooperación local, que ese diñeiro se volva a repartir entre os concellos por número de toneladas porque se trata efectivamente dun diñeiro procedente do Fondo de Cooperación Local. Un segundo punto que é achegar a totalidade recadada en concepto de imposto sobre os residuos en vertedoiros, incineración e coincineración de residuos pola que se orzamanta inicialmente 12.150.039 euros para implementar bonificacións no canon dos concellos e así dese xeito cumprir os obxectivos marcados coa creación dese tributo, que non é outro que actuar sobre a reducción da pegada de carbono. E o punto terceiro, a creación dunha comisión de traballo entre Sogama e as consellerías de Medio Ambiente e Facenda e a propia FEGAMP para determinar as condicións do canon para o 25. Por certo, que cando nos presentamos esta moción non se sabía que o canon para o 25 xa vai ser 108 euros, é dicir, unha barbaridade. Antes da aprobación do proxecto de orzamentos da Comunidade Autónoma para este ano e debater sobre o cambio de modelo de xestión de residuos, incluindo o debate sobre a fórmula que permita a cada concello, con independencia da súa dimensión, acceder á reducción do canon, aínda que non incorpore o quinto colector, e valorando para a aplicación desta reducción o compromiso de cada concello na aplicación da compostaxe individual ou comunitario, o financiamento de modelos de xestión alternativos nos que se deba primar o tratamento de proximidade dos biorresiduos con sistemas de compostaxe domiciliaria e comunitaria. Dende que nós presentamos esta moción, como digo, xa se sabe que sin ningún tipo de negociación se pasa a 108 euros a tonelada, é dicir, que ainda é máis grave o que se pretende facer por parte da
da Xunta con respecto aos concellos. Manter o negocio de Sogama, as inversións multimillonarias, e cando digo multimillonarias, temos datos aquí de inversións multimillonarias, de reforzamento e ampliación das instalacións, para seguir nunha liña absolutamente equivocada das súas propias políticas. É dicir, por un lado, propoñen facer reducións das emisións de carbono e, por outro lado, manteñen unha liña absolutamente incineradora que o único que provoca é ter que gravar aos veciños e veciñas de todos os concellos galegos, en concreto os de Fene, dunha taxa de recollida do lixo máis elevada por culpa de seguir un modelo de incineración. E por iso nos pedimos o apoio desta moción para que se repartan os fondos e que se negocien os precios e que se negocie o modelo. Hai presentada unha emenda polo Partido Socialista. Bueno, pois entonces propoñede as emendas Partido Popular. Boa tarde. A ver, me parece que os razonamentos que fixo o voceiro do BNG respecto da súa moción sobre Sogama non fixo moita alusión a algunhas cousas que son verdade e que si veñen na exposición de motivos do BNG. E como el non fixo esa salvedad, que si están aí escritas, pois vámonos a facer nosotros. Pero tamén te quero recordar ao concelleiro que precisamente as 3 R's, que son reducción, reciclaxe e reutilización, é competencia dos concellos, non é competencia da Xunta de Galicia. O que pasa é que, evidentemente, se obvia determinadas cousas que poñen na exposición de motivos, porque aquí o que interesa, pois nada máis é ir contra a Xunta de Galicia, pero vostede sabe que eso non é así. E como non quero deixar de dar datos, no último ano e medio a empresa pública Sogama asume un sobrecusto de 39 euros tonelada pola xestión dos residuos urbanos que recibe e que trata na súa planta. E todo elo derivado dun novo escenario. En primeiro lugar, o que fai referencia vostede tamén na súa exposición de motivos e que agora non dixo, o imposto estatal sobre vertido e incineración. Despois, a orden ministerial que elimina a retribución que recibía pola planta termoeléctrica de Cerceda e o imposto estatal de produción de enerxía. 3 impostos que están gravando precisamente o precio de tonelada. Por iso, traduceuse nun encarecemento de 21,9 millóns de euros ese servicio. E, polo tanto, a situación da empresa en ese senso é insostible. Pero digo eu, se efectivamente eso é así, e vostede di que hai que ir a un novo modelo, que hai que facer un novo modelo, que se fomente o compostaxe, que non... Mire, dá igual o que dixo ahora que os presupostos foran de febreiro do ano 22 como de maio do ano 22. Siguen sendo do ano 22. E esas 3 medidas de reducción, reutilización e reciclaxe, se vostedes tuveran os vos presupostos, o primeiro que tiña que implementar esas medidas era o propio Concello, vale? Independientemente de outras subvencións que poidera recibir de outras administracións. Pero tamén lle quero dicir que o Goberno Central tuvo moita prisa en aplicar esos 3 impostos. E certo é que, evidentemente, se trata de volcar unha directiva europea, pero esa directiva europea só está volcada, creo recordar, que non se puxo en marcha en 18 dos 27 países da Comunidade Económica Europea, co cal a prisa do Goberno Central foi moita. E tamén dicirlle que hai unha cousa moi clara, que é que cando veu esa lei, durante o período de exposición da lei estatal de residuos do ano 22, a Xunta presentou alegacións á implantación dos novos impostos, ao tempo que pideu a FEGAN que o secundara, facendo a FEGAN oídos xordos á solicitude trasladada polo Goberno autonómico. Por tanto,
non é tanto como di usted, a falta de xestión de Sogama, o modelo que está desfasado, que hai que ir a un novo modelo. Eso non discute nadie, porque mellorar hai que mellorar sempre. Pero o que sí está claro é que a repercusión do coste está aí. Está aí. Imposto estatal sobre incineración, orde ministerial que elimina a retribución que recibía a planta termoeléctrica de Cerceda e imposto estatal de produción de enerxía. E, por tanto, non me vou estender moito máis porque os números e as formas están ben claras. E, por tanto, nosotros, obviando calquera exposición de motivos, sí que propoñeríamos unha emenda ao que é os acordos que ten que tomar este pleno. E a emenda que propoñeríamos é a seguinte. Primeiro, exixir ao Goberno central que dé marcha atrás e suprima todos os impostos que gravan a actividade do tratamento de residuos. Repito, exixir ao Goberno central que dé marcha atrás e suprima todos os impostos que gravan a actividade do tratamento de residuos. Segundo, exixir ao Goberno central que recupere a retribución ao investimento da planta termoeléctrica de Sogama, ao que tiña dereito ata finales da súa vida útil, que é no 2026. Repito, exixir ao Goberno central que recupere a retribución ao investimento da planta termoeléctrica de Sogama, ao que tiña dereito ata o final da súa vida útil, que é no 2026. E terceiro, unha vez que o Goberno central atenda estas peticións, exixir a Sogama que se comprometa a non aplicar a suba prevista ao ano 2025. E esta é a emenda do Partido Popular, fora de exposicións de motivos e de puntos de vista de cada un. Nada máis. Perdón, un último apuntamento que me olvidaba. É dicir, evidentemente, para o 2025 van a ser os 108 euros por tonelada, pero esos outros sistemas de tratamento de residuos, como, por exemplo, ten Nostián ou como ten o Barbanza, son 119 por tonelada e Nostián 150. Por tanto, aínda así, o canon de Sogama sigue sendo o máis barato, tanto de Galicia, das 3 plantas que hai, como do resto de España. Partido Socialista. Si, o Partido Socialista presenta unha emenda á moción presentada polo BNG, emenda que foi entregada aos portavoces dos distintos grupos deste Concello cando se iba a iniciar este pleno. Nesta emenda, por abreviar, vou ciñirme a exposición de motivos, despois citar no que instamos á Xunta e que se incorporen eses puntos á emenda do BNG, se é que a aceptan. Na nosa exposición de motivos informamos que a Sociedade Xestora de Residuos de Galicia, Sogama, que xestiona os residuos de 295 concellos galegos, xa estableceu en 2019 unha bonificación do 10% no canon do lixo aos concellos que se comprometeran a reducir o volumen de lixo e envases lixeiros, así como a repercutir esta rebaixa nos recibos da súa veciñanza. Desta proposta beneficiáronse os concellos galegos que reduciron a cantidade de lixo xerado, cumprindo un dos principios fundamentais na xerarquía de residuos, polo tanto, facendo ben os deberes medioambientais. Na Lei de Acompañamento dos Orzamentos do 2023 da Xunta de Galicia, coñecíamos a intención de Sogama de suprimir esta bonificación da que acabamos de falar, do 10%, amparándose no aumento dos custos da luz e do gas das súas instalacións. Pero ante a resposta social e por parte dos concellos que esta medida ocasionou, finalmente o Goberno galego tivo que recuar e substituíu esta medida pola bonificación do 15% condicionada esta vez especificamente á implantación do contedor marrón e o traslado aos recibos da rebaixa.
Xa no 2024, no pasado mes de xuño, Xogama anunciou a eliminación desta bonificación do canon para os meses que restan de 2024. A consecuencia disto, desde o mes de xullo, a taxa que Xogama impón aos concellos quedou fixada en 66 euros por tonelada, suprimindo, ademais, a rebaixa anteriormente citada do 15%, da que se beneficiaban, e hai que dicilo, 118 municipios do 295 que están baixo a tutela de Xogama. Esta cantidade de 66 euros calculouse facendo unha media cos 68,05 euros que se pagaba desde xaneiro a xuño e os 88,05 estimados para xullo ata final de decembro. A medida serían 78 euros, pero lle restan 12 euros procedente do Fondo de Cooperación Local. Neste momento, o Goberno galego está a aplicar esta suba a pesar do malestar existente nos concellos e anuncia recentemente que no ano 2025 incrementará esta cota ata chegar aos 108 euros por tonelada. Está claro que isto vai supoñer un gran impacto nas arcas municipais e, en consecuencia, nos recibos que van pagar todos os veciños. O motivo que alega hasta este momento a Xogama para justificar esta subida é o imposto estatal regulado na Lei 7/22 de 8 de abril de residuos e suelos contaminados que provoca un sobrecusto imposible de asumir, botando a culpa disto ao Goberno de España. A realidade é que esta lei ven regular un imposto que impón unha directiva europea do ano 2018 que grava a incineración e o depósito en vertedoiro por ser as formas medioambientalmente menos recomendables para a xestión de residuos e que na actualidade son as formas preferentes de Xogama. Hai que lembrar que a incineración en Xogama representa un 60% e o vertedoiro un 21% do tratamento de todo o lixo. Todo isto obriga a Xogama a ter que asumir o imposto pola súa obsoleta xestión e por non ter mudado en todo este tempo, desde o ano 2010, a forma de tratar os residuos. Pero a pesar desta carga impositiva, cuxa xestión está transferida á Xunta de Galicia, nos orzamentos da Xunta 2024 se estima que a empresa Xogama terá uns beneficios anuais de aproximadamente 300.000 euros, polo que non é certo que sexa deficitaria. A Xunta non está a cumprir as recomendacións europeas no referente á xestión de residuos, e isto fai que esteamos moi lonxe de cumprir os obxectivos de reducción e reciclaxe marcados. Desde o Grupo Municipal PSDG-PSOE de Fene denunciamos esta situación e exiximos ao Goberno galego que mude a súa política de xestión de residuos cunha xestión descentralizada con plantas de proximidade e primando a reducción e a reciclaxe fronte á incineración e o depósito en vertedoiro, axudando económicamente aos concellos para a implantación do contedor marrón ou formas análogas de tratamento diferenciado dos residuos orgánicos. E, por suposto, non grave aos concellos que levan desde o ano 2019 facendo os deberes, cumprindo os seus compromisos medioambientais coa supresión do 15% da bonificación do canon. Nin que utilice o Fondo de Cooperación Local, cuxo obxecto é levar a cabo investimentos nos diferentes concellos para compensar o gravame derivado da súa nefasta xestión. Desde o Grupo Socialista mostramos a nosa oposición a esta decisión por entender que existen outros mecanismos que evitarían os sobrecustos dunha xestión obsoleta que está a producir e a vía para asumilos non pode ser repercutilos na cidadanía. Por todo isto, aos puntos nos que insta a moción do Bloque Nacionalista Galego á Xunta de Galicia, nós, con esta emenda, con esta exposición de motivos, propoñemos os seguintes puntos a instar á Xunta de Galicia.
Primeiro, manter o canon establecido aos concellos galegos adscritos á xestión de residuos en Sogama de 66 euros por cada tonelada de residuos domésticos xestionadas, máis o incremento correspondente ao imposto sobre o valor engadido. Segundo, manter a anterior bonificación do 15% deste canon unitario cos mesmos requisitos, resultando así un canon bonificado de 56,10 euros por cada tonelada de residuos domésticos xestionada, máis o incremento correspondente ao imposto sobre o valor engadido. Terceiro, que achegue a Sogama a cantidade total recadada en concepto de impostos sobre o depósito de residuos en vertedoiros, a incineración e a coincineración de residuos para implementar bonificacións no canon dos concellos. Deste xeito, cumprir os obxectivos marcados coa creación deste tributo, como poden ser, por exemplo, promover a reducción da produción de lixo e ou incrementar o reciclaxe dos envases lixeiro, trasladar esta rebaixa aos recibos da veciñanza e implantar a recollida separada de materia orgánica, e instaurar un programa de compostaxe domiciliario e ou comunitario en concellos. Cuarto, incrementar as subvencións aos concellos para a implantación de medidas que contribuyan á reciclaxe dos biorresiduos na medida en que boa parte dos pequenos concellos non dispoñen dos recursos para a implementación da recollida selectiva da fracción orgánica. E o derradeiro punto no que instar a Xunta é ampliar as plantas de biorresiduos existentes como estaba previsto no Plan de Xestión de Residuos Urbanos de Galicia 2010-2022 para favorecer a xestión de proximidade. Izquierda Unida. Boas tardes a todos e a todas. Bueno, nós, inicialmente, a moción que tiñamos era presentada polo BNG, estábamos de acordo con ele e íbamos votar a favor. O que queremos saber agora é en que queda isto para poder tomar unha decisión ao respecto. Quero dicir, se van a asumir as enmendas todas ou algunhas, ou, bueno, esa aclaración quería. Portavoz. Bueno, a emenda do Partido Popular non é máis que un exercicio de cinismo espectacular. Lle van a exixir, piden que este pleno lle exixa ao Goberno Central que retire, que lle dea para atrás a unha normativa que emana dunha Comisión Europea, dunhas directivas da Comisión Europea, donde vostedes dirixen esa comisión. Isto é o mundo ao revés. O sea, vostedes, Ursula von der Leyen, con todo o seu equipo, 17 de 27 comisarios da Unión Europea, do Partido Popular, conservadores, liberales, da súa banda, Partido Popular Europeo e parecidos. Iso é a maioría da Comisión Europea. Eses fan unha normativa, non a aplican a todos e ahora nos din que foron moi rápidos en aplicala. É que non a tiñan que aplicar, é que non era para aplicar. Pero en que mundo viven? Aquí, todos, e ali, cando vai a un sitio, home, voi con aquilo de cumplir as normas e facelas cumplir. Eu non sei en que parte se perdeu o Partido Popular. Eu podo estar moi en desacordo, políticamente, incluso persoalmente, con algunhas desas medidas, porque me parecen desatinadas e anticompetitivas para o conxunto da Unión Europea, senón que falen cos dos coches, cos que os fabrican, que ya están metendo un gol pola escuadra. Pero, bueno, pero son as consecuencias da súa política, do Partido Popular Europeo. Fixeron unhas políticas, os Estados as tuveron que asumir, 19, 23, xa non son poucos anos para aplicar unha lei, e trasladarlle ás comunidades autónomas, porque estamos nun estado de autonomías que teñen competencias en materia tributaria e certas competencias descentralizadas, pero aquí o maravilloso é chimparlle ao Concello de turno que, como ten competencias en materia de recollida de residuos, que se va a cargo. Claro, o máis barato ir a Marrachón. Volvemos a Marrachón a tirar ali o lixo e poñerlle lume de cando en cando. Eso é o máis barato. Os de Cedeira que o tiren ali pola garita de Herbeira, os de Cariño, os mugardos que o tiraban ao lado do Castelo da Palma. Eso é o máis barato. Por qué? Porque un concello non ten capacidade para facer unha planta propia. Ou hai unha agrupación, ou hai un apoio realmente económico por parte das administracións que fan as normas e se plantexa isto desde un punto de vista de país e de conxunto e con certa proximidade, porque eu non sei se lembran vostedes, o modelo seu empezou carretando trailers dende aquí a Cerceda, bañeras con lixo para Cerceda.
Despois razonaron e foron con un sistema de empacadoras reducindo moito o volume deses camións. Quero dicir que foi un modelo improvisado, un modelo absolutamente feito para que Unión Fenosa, Natur e Oxe fixera cartos como terra. Esa mesma empresa tirou a súa central porque tiña que pagar o CO2 que vostedes desde a Unión Europea lles implantaron a Endesa e a térmica de Cerceda. E agora dicen que lle devolvan, pero isto é como, vamos, é como o Dastano. Facemos unha norma ali para que non faga barcos, pero depois aquí decimos que faga barcos. Que é imposible. E iso é Comisión Europea. A Comisión Europea a dirixe, en este caso, además, moi mayoritariamente o Partido Popular Europeo. Fan esa norma e ora traen unha emenda dándolle para atrás a todo. Iso é, vamos, un cinismo extraordinario. Eu claro que estou de acordo en que non teñan que pagar os veciños de Fene os 108 euros por tonelada. Eu creo que niso temos consenso. Vale? Pero o problema é que a Xunta o fai pola vía de que Sogama gane cartos, que manteña o seu equilibrio financiero, o seu reparto de dividendos ao seu Consello de Administración. E en vez de buscar un modelo realmente que pode ser máis caro, podrá ser. Os coches eléctricos son máis caros que os de combustión interna, todos. Pero son vostedes os que fixeron a norma que nos aboca a un tipo de mobilidade, a un tipo de incineración, a que non se podan meter caldeiras de gasolina nas casas, que haya que ir ao modelo, a que non se poidan queimar, facer as queimas das podas e dos restos, que hai que facer outro tratamento. Neste país é un pouco complicado, pero se está facendo, claro. E agora veñen a dicir que se quite e que se volva ao de Cerceda. Bueno, me parece un brinco, pero un brinco aí para xustificar que se di algo nesta moción. O real é que vamos pasar de estar pagando de medio os concellos 66 euros a 108, un incremento do 60% do custe. E non vai quedar máis remedio que repercutilo nas ordenanzas fiscais e subir a recollida do lixo. Non queda máis remedio. Paulatinamente ou na velocidade que se estime. Non queda outra, porque senón vamos a pasar a ter un servicio moi deficitario, moito, e además con aviso. A Xunta agora está avisando en plazo, dá tempo a facer unha modificación de ordenanza, tendo en conta xa os 108 euros de tonelada. E, por suposto, con esta argumentación non vamos a admitir esta emenda porque é unha burla, vamos, á intelixencia, á legislación que existe, á normativa e aos que estamos un pouco nesto da xestión e da administración. Non ten pés ni cabeza. En relación á emenda do Partido Socialista, nos parece no conxunto acertada, desenvolven ben aspectos que nos levamos na nosa emenda e ten todo o sentido, porque ademais, ao ser posterior, tamén argumenten en algún aspecto con maior profundidade o que nos plantexamos xa fai 3 semanas ou un mes xa que se presentou a nosa, 20 de agosto, cando se estaba empezando a falar desto e non estaba aínda moi claro e dos 208 euros ni siquiera se sabía. Entón, nós a emenda do PSOE a aceptamos nesos puntos e o que pedimos é que se vote favorablemente e que, sobre todo, que é un punto para nós crucial, que a Xunta ten que sentarse coa FEGAN, que é o órgano de representación dos concellos, ten que sentarse coa FEGAN en buscar un modelo moito máis razonable, buscar un pacto de prezos para o vindeiro ano e non unha imposición de 108 euros, que non é o mesmo que as perdas de Sogama as asumamos un pouco entre todos, a que se asuman os concellos e ali se sigan repartindo dividendos, entre eles a propia Xunta. Nos non nos parece razonable. Estamos en Fene moi acostumbrados a pagar cachos de centros de saúde, a pagar cachos de escolas infantís, a pagar mantemento de estradas, cuestións que non son competencia municipal e as estamos financiando. E iso ten que rematarse. E, entón, claro, e as nosas propias competencias non teñen financiamento suficiente. E iso é un exemplo a recollida do lixo. Só hai que ver o tipo de vehículos que temos, a falta de contenerización, non hai un sitio onde levar o contenedor marrón e non o vai inventar o Concello de Fene. É inviable, sobre todo coa
co oscuro que ve o panorama para o do Partido Popular, aquí é imposible facer nada. Entón, a cuestión, a este ritmo sí, claro, si temos incrementos sorpresivos da luz, da recollida do lixo, etc., vamos, pouco máis vamos facer neste Concello que prestar mínimamente eses servizos gracias á colaboración da Xunta. En canto á moción a emenda do Partido Socialista, aceptamos sin problema. Partido Popular. Ben, eu creo que vostede a veces que, suele ter bastante claridade. Eu creo que agora mesmo na súa exposición o que fixe foi un totum revolutum que vamos, é que non sabe xa nin por onde salir, confundindo directivas europeas, con impostos estatales, con tasas de Sogama, o sea, ben, perfecto, se a usted eso lle convence, pois me parece ben, non? Pero vostede sabe que a transposición das directivas da Comunidade Económica Europea ten os seus requisitos e nos podemos adiantar ou nos podemos retrasar. Sabe que na miña anterior exposición díxenlle que precisamente esa directiva europea 18 países da Comunidade Económica Europea non a transpuxeron hasta os 27, non? O sea, son 9 e 18 que non fixeron absolutamente nada. Que pasa? Que, ao mellor, o Goberno Central, no seu afán acaparador recaudatorio, pois, lóxicamente, donde ve un resquicio para poder incrementar os seus ingresos, o vai a facer. Que iso non ten nada que ver co que fala vostede de facer políticas diferentes. Esa é outra historia. Agora estamos falando da realidade e usted tamén metía no totum revolutum o que é a realidade co que pode ser o futuro. Evidentemente. Pero o mesmo que pasou ca planta térmica das Pontes, que aquí a vamos a demoler, pois resulta que Alemania ainda está montando centrales de carbón. É así ou non é así? E nos apuramos moito a cerrala, que non digo que non houbera que ir facendo tal, e como consecuencia de eso tamén. Pero claro, chega un momento que dices, pero entonces que somos tontos, de verdad. Somos tontos, porque, a verdad, se Alemania, un país que consideramos todos, creo que bastante avanzado, está construindo centrales térmicas novas, e nosotros, aínda que tiñamos unha cunha vida útil, tiramos con todo. Vale, pois aquí 3/4 de lo mismo. E, por tanto, e volvolle a dicir, que o que son as competencias por parte dos concellos non teñen nada que ver cas competencias que ten a Xunta de Galicia. E aquí precisamente, o que é pois a recollida, o reciclaxe e as tres R's, pois me parece que este Concello non las está cumpliendo, verdad? Porque en presupostos composteiros non vai ningún. Pa colmo de males, hasta o punto limpo o temos cerrado. Por tanto, creo que cada uno tiene su culpita e entonces non vale facer unha bola con todo e dicir, aí vai todo. Non. Cada un no seu. E o futuro será o futuro. Partido Socialista. Ao aceptar o Bloque Nacionalista Galego a nosa emenda, entonces solicitamos participar na moción como un grupo máis. Se é así, non? É que como non se dixo nada, non é así? Non?
Aceptamos a emenda do Partido Socialista e vai incluída dentro da moción do BNG. No, pero non dixo eso. Xa, pero xa lle estou dicindo eso. Sí. Queda redactado como moción do Grupo. Izquierda Unida. BNG. Nada, dúas apreciacións. Aquí fala de tiñamos unha central. No, ya venderon. Vostedes ya venderon por aí, eran dos italianos. E os italianos, en el, unha empresa pública italiana, decideu cerrala. A daí de arriba das Pontes decideu en el cerrala, cando menos contaminaba, certo? Non, apenas contaminaba. Contaminaba moi pouco, tiña unha capacidade de filtrado impresionante. Cando nunca tanta inversión se fixo en filtrado. E a pecharon. Por qué? Porque sabían que iban ter que pagar esta tasa. Entón decidiron cerrala. Porque o capital ten esas cousas. Cando se lle deixa ao capital decidir, ten esas cousas. Entón nós, como pobo, non tiñamos nada. Vostedes ya regalaron. E o punto limpo, sí, vostedes, o señor Aznar, a quen puxo Aznar? Quen privatizou Endesa e a quen puxo? Hombre, foi o Bloque. No, todo o contrario. Nós sempre estuvemos que en este tipo de sectores productivos tiña que ser públicos, non privados, e menos regalados aos amigos. Entón non tiñamos nada. Hai unha decisión empresarial, igual que hubo unha decisión empresarial en Cerceda, a mesma. Isto vais deixar de ser negocio e tiramos con el, ni axudas ni nada. E é así. Alemania por que o fai? Pregúntelle porque está en guerra con Rusia. É bastante evidente. Deixan de ter gas, necesitan enerxía. Eles teñen un tecido industrial que teñen que manter e teñen unha enerxía que teñen que manter, eléctrica. Pois asumirán eles os costes e cambiarán as normas outra vez se poden. Porque eles son os que mandan aí. E en canto ao punto limpo, home, é vergonzoso que diga eso. É a Xunta de Galiza, dende hai 2 anos, que está axudicado, que ten empantanado o expediente na Consellería. Dende hai 2 anos, que hai un xestor coa concesión dese servicio. Eso está axudicado desde fai 2 anos. Xa se rematou o contrato, xa está en prórroga o contrato. Home, por favor, e que diga, vostedes sabrán, fagan algo ali, fagan algo para mover os papéis. Que isto é unha administración pequena, aquela é unha grande. Falen vostedes con quen levo o asunto. Alguén terá que saber por que non funciona o punto limpo. Porque hoxe, vostede estuvo aquí de alcalde e non fixo nada. E hoxe está axudicado o servicio, e é a Xunta a que non está permitindo que funcione. Vostedes sabrán por qué. Bueno, pasamos a votación. Votos a favor. En contra. Queda aprobada por maioría. Punto número 5, previa ratificación da súa inclusión na orde do día, aprobación se procede do expediente de modificación de créditos 23/2024, subexpediente 1/2024 de suplemento de créditos, proposta 2024-G006/000-286. Bueno, a inclusión na orde do día ben motivada polos ingresos extraordinarios da participación en tributos do Estado no exercicio 2022. Vale, entón pasamos a votar. Non queremos intervir na ausencia, non se pode intervir neste punto. Día non é unha ausencia. Sí, a ratificación votamos, votos a favor. Pode intervir para xustificar o voto da ratificación? A alcaldesa estou preguntando, accidental. Home, como oposición, como membros deste pleno, usted explicou por que o traía aquí, como a súa previa inclusión, e nos... Se queren xustificar o seu voto. Sí, o Partido Popular vai a votar en contra desta inclusión. E vai a votar en contra porque estes ingresos do Estado non é un regalo, non é algo que, bueno, pola intervención do compañeiro do Partido Socialista, non contaban con este ingreso, non. O Concello de Fene conta cos ingresos dos tributos do Estado, da Comunidade Autónoma e da Diputación, con todos, e os consignan no orzamento. Outra cousa que agora acaban de ingresar os do 2022. Pero iso xa veñen consignado, non un regalo que nos dera Pedro Sánchez. O temos consignado e o ano que ven virán os do 23. Entonces, como con isto xa contábamos,
con estes ingresos, están consignados no orzamento prorrogado, e estes gastos tamén, porque son seguros sociales, non é nada extraordinario, non é que lle vayan a facer unha reparación a un veciño que o está pedindo por rexistro, nin que lle vayan a suministrar contenedores, por exemplo. Non, son gastos que xa tiñemos que pagar, seguros sociais, unha cuota dunha comunidade que lle debemos, etcétera, etcétera. Tuvemos unha comisión de Hacienda, non se falou absolutamente nada deste punto. Nada, de nada, de nada. A semana pasada, o luns, estos ingresos están desde 8 de agosto. Ustedes están gobernando a base da oposición. Non nos deixas intervenir nada, non nos deixan participar en nada, que o vemos hasta viable, pero non entendemos isto. Usted o trae aquí, ten unha comisión o mes que ven, fa a comisión, traiga este punto, explíquenos o que posiblemente, se ahora lle votan a favor da súa rectificación na orden do día, explicará, pero que as cousas non se poden traer así. Isto non é algo urxente. Non é algo urxente. Se é algo urxente porque vostedes ten desacións de funcións, porque pagar os seguros sociais dos traballadores é unha obligación que se ten a todas as empresas. Non sei se me fai o señor Simón, non é unha obligación pagar os seguros sociais dos traballadores. Ai, Dios mío, non me diga eso, que entonces xa non é ser agorera, é que entonces isto vai de mal en peor. Traigo como ten que traer. É que o lunes estuvemos aquí nunha comisión. Os ingresos son do 8 de agosto, cando ingresaron. Non é nada urxente, é que non van pagar o IBI de un inmueble que xo temos que pagar todos os anos, a liquidación dunha obra que dá no 2022. De verdad, sinceramente, entendemos que as cousas se teñen que traer ben e en tempo e forma, e por eso vamos a votar en contra da inclusión deste punto do orden do día. Pasamos á votación da inclusión na orde do día. Votos a favor? En contra? Queda aprobado por maioría. Paso a palabra á concelleira de Facenda. Bueno, aínda que temos esta previsión de ingresos, estes ingresos, perdón, que tivemos, evidentemente, nós non sabíamos que íbamos a ter 602.204,55 euros. O que se trata é de, entre a comunicación o 30 de xullo ata 8 de agosto, como ben dixo, non foi efectivo o ingreso no Concello. Nese momento non estaba o titular da intervención, estaba un sustituto que non ten por que el ter en conta todo o que hai de atrás. Entón, evidentemente, se trae agora porque despois de si se aproba este suplemento de créditos, pois hai uns prazos de publicación que, evidentemente, para atender as necesidades que hai nas distintas partidas, pois temos que facelo canto antes se faga moito mellor. As cousas hai que facelas canto antes mellor. É iso polo que se fai. Trátase, entón, de aprobar este expediente de modificación de créditos, e o 23/2024 e o súa expediente 1/2024 de suplemento de crédito, con cargos á liquidación definitiva, que, como xa dixen, é de 602.204,55 euros. As partidas, ya as comento agora mesmo, as que que se trasladaron para onde iban, pero concreto máis detallado o motivo das distintas partidas. No gasto de personal, evidentemente que temos o orzamento prorrogado, pero tamén temos que ter en conta que temos que asumir as subas das nóminas, os atrasos, os trienios solicitados, que, como vostedes saben, co tema do persoal que veu xente, se foron, tiñan outra plaza, e hai xente que se incorpora e traen uns trienios que, no seu momento, en outros concellos onde o mellor estiveron, non foron efectivos e se tiveron que facer no noso concello, e todo iso implica unos costes de seguridade social. As partidas, despois temos tamén en gastos correntes, a cantidad de 180.000 euros para a seguridade social. Despois, en gastos correntes e bens e servizos, temos por unha parte o pago da auda, que, aínda que se compensa cos ingresos de
De Viacua hai que facer a dotación, hai que aportar esa cantidade, que son 250.000 euros. Despois, as cotas da comunidade son 1.499,10. A taxa de servicio de recaudación da Deputación Provincial, que son de 29.090,99 euros. Desta dicir que a Deputación en xaneiro pasan a taxa de todo o ano, pero como novidade este ano a taxa de vehículos a pasan a parte. Entón, non agardan a principios do ano seguinte a liquidala. Entón, o que fai a Diputación é descontar dos ingresos que lle fai ao Concello, descontan xa esa parte. Entón, por iso hai que incrementala e dotala. Despois, a suministración enerxía eléctrica, que son os 27.761,88, son facturas solamente de marzo e abril, porque o resto xa saben que van ao post complementario. Despois, a IBI da Cámara Agraria, xa fai 2 ou 3 anos que non había constancia deste importe, entón, como entrou por rexistro, había que dotala con 575,88 euros. Despois, do consumo da auga, que son 40.000 euros, pois son facturas de xullo e agosto que están pendentes de conformar pola empresa, pero como hai pendentes máis, pois se dotan. Despois, en xeral, a diferencia coa cantidade que nos queda destes ingresos extraordinarios, pois se aportan ao que é a Administración Xeral en traballos realizados por empresas e profesionais no importe de 54.619,77. No que é gastos financeiros, serían os xuros de demora, que é a previsión polos recursos que hai en canto ás presentacións de facturas, ainda que hai que está pendente de resolverse, pero hai que ter a previsión deses xuros de demora, que son unha previsión se fai de 6.000 euros. Despois, en canto ás transferencias correntes, temos por unha parte o convenio de colaboración co Concello de Neda, que houve unha previsión das horas do técnico de prevención, pero que ao final foron máis, entón... Perdón. O técnico de xestión, entón, foron máis, para pagar a nómina de xullo, houve que recurrir ao seguinte, que vedes a seguinte partida, que é a dotación de grupos municipais, e entón, agora trátase de dotar a previsión de aquí o que falta. E despois, en inversións reais, a liquidación de obras, foi unha obra que foi suspendida dende o 2022, entón agora, que é cando se vai liquidar, pois se aportou a previsión dun 10% do que sobre a adxudicación. E iso é todo. Partido Popular. Mire, cando vai traer usted un orzamento a este Concello, deixar de quitar dun lado, poñer do outro? No, outra vez no, e 1000 veces yo vamos a decir. E, por certo, perdón, pensei que me dicía usted outra vez, lle pido perdón. E decir yo anterior concelleiro, su compañeiro do Bloque Nacionalista Galego, que usted ten tanta retaila para falar da Xunta de Galicia, da Comunidade Europea e da súa xestión aquí, ten moi mala memoria. Di, o orzamento de febreiro entrou en vigor en marzo, con a maioría absoluta do ano do 22. Eu dixen en maio, equivoqueime nunha letra en 2 meses. Discúlpeme usted. E usted en marzo non sabía que subía a luz. Non o sabía, pero sabía o PP. En cambio, usted se vai ao histórico da subida da luz e empezou en xaneiro do ano 2021. E usted o aprobou en febreiro do 22. Si é certo que despois ainda subiu máis. Pero desde xaneiro do ano 21, mire, pois do 20, 40,37 euros por megavatio hora. E no 21, 118,7. Entonces, usted, o mellor é que ten que ir a falar a Europa, porque aquí se lle queda moi pequeno. Usted ten que falar de meganúmeros. Os de aquí non lle van.
Por que estamos aquí, señora concelleira? Nos di usted, para pagarlle a un traballador, tuvemos que darlle as dotacións dos grupos políticos. Bueno, levan ustedes así un ano. E non quero dicir a palabra porque sei que a van a malinterpretar. Non quero dicir a palabra, pero que a teñen vostedes moi clara, e non é despectiva. Quito de aquí, poño de ali, acordo aquí, non sei que. Levamos co expedientes e modificacións? Sí, mire, nos vamos ir ao último punto, a 920. Cantos, fai un mes, 2 meses, non nos trouxeron vostedes unha modificación de crédito reducindo precisamente esta partida? Sí. E ora resulta que ustedes a queren incrementar 54.619,77. E cousas que vostedes non traen porque teñen delegación na Xunta de Goberno. Isto o acaban de rebaixar vostedes nun suplemento de crédito. Sí, señor, a 920. Sí, señor. Contratan ustedes un técnico de intervención. Non teñen cartos. Por eso traen aquí. O que me parece sangrante é as cuotas de comunidades tras do cada... Si vostedes teñen cartos para pagarlle o salario a este señor ou señora, por que temos que incrementar, facer este suplemento de crédito? Por que temos que facer o suplemento de crédito? Tan tarde. Este señor está aquí, porque eu creo que xa fai 3 nóminas que este señor está colaborando do Concello. Hasta onde eu teño entendido. Despois usted me contesta, o mellor non é a mesma persona, pero creo que eres 3 nóminas ou 4 está aquí, e ustedes están suplementando ese crédito. A partida. Non, están suplementándoas, porque necesitan máis. Entón, non me diga que o teñen que facer xa. Igual o tiñan que facer cando contrataron a este señor. Porque como está tan mal a área de Economía e de Facenda, ustedes xa tiñan unha previsión de que este señor se vai quedar máis tempo. Bueno. O da comunidade. Aquí sí que estamos, verdad? Unha comunidade de propietarios que ten que padecer cando o Concello primeiro en reclamar aos veciños que paguen as tasas e todo, que tuvo que levar ao Concello ao xulgado porque lle debía as cuotas de 11.000 euros, que se di pronto e rápido, nun monitorio. Estos mesmos veciños lle reclaman esta semana, ou este mes, por rexistro, perdón, que lle paguen unha cantidad que xa reiteran a reclamación da cuota da comunidade de propietarios. Entón, non me diga usted que son cousas urxentes que ten que facer xa. Non, ao Concello xa o demandaron, hai un monitorio, houbo que pagar. Ustedes nunha xunta de goberno, non quero recordar mal, pero mellor se non é do 1 de agosto, do 8 de agosto ou do 16, páganlle unha parte a esta comunidade. Non diga usted que son urxentes. Claro que son urxentísimas, pero ustedes chegaron a esta situación de débeda. Non chegaron ustedes, a culpa foi de Europa, pois entón os retiramos. Despois, 180.000 euros de seguridade social. Como pensaban vostedes asumir isto? Pero que a mí me gusta, sinceramente, que usted este con unha sonrisa como en plan, ahora, cando cala a boca, voulle espetar. Non, non ten nada que espetar. Se non fora por a oposición, que lle vai apoiando isto. Aquí non cobra nadie. Mire, usted ten aquí uns xuros de demora. Vostedes teñen moita manía de falar en singular respecto aos grupos da oposición. E se equivoca somos 6. Eu teño claro, a culpa non é súa. Ou polo menos non é só súa. É de todos os que están aí sentados. Do bloque e de esquerda, do grupo mixto, perdón. Eu o teño moi claro. Pero teño que dirixirme a usted porque usted é a concelleira ahora mismo. Igual que o seu compañeiro, porque ele intervén e foi o concelleiro durante 3 anos, máis de 3 anos, bueno, durante 3 anos de Facenda. Estes xuros de demora por que veñen? Porque ustedes non pagaron en tempo forma facturas. E tuvemos moita sorte, que eses 1.800.000 euros que se llevían a proveedores non presentaran esa reclamación. Porque senón estes xuros de demora se convertirían en miles, centos de miles de euros. Pero ainda están tendo sorte, que non os demandan. Sabe por qué? A ver se os volven a contratar. Pero é que isto é así. E dice o señor, ai, a voceira, en singular, non, pensamos todos, porque sabemos ler os papeles. Aquí non solamente hai un que sepa ler, aquí sabemos os 6, non sei se a vostedes lle pasa igual. A nós, os 6 que estamos aquí, sabemos ler e comprender. E isto é increíble. Di vostede
que había un técnico que non estaba, que non sei que... Mire, aquí o pon o señor alcalde, que ademais estou coa proposta de alcaldía, ni siquiera estou coa en forma de intervención. 8 de agosto. Non? 8 de agosto entra o ingreso. Que día tivemos a comisión? O 26, verdad? Non me equivoco, de agosto. Usted, ni por activa ni por pasiva, fixo mención ni a estos ingresos que se ingresaran, nin que tiña pensado facer vostede un suplemento de crédito, seña consciente, e que non nos fixo referencia a eso. Non nos parece esta forma de proceder. Creo que usted tamén nos debe un respeto en canto a traer os trámites e traer os expedientes. E, además, por que se suplementan estas partidas? Non, porque ao mellor aí eu a súa explicación a entendo. O teñen que facer, porque están hasta aquí. Pero ao mellor hai outras partidas. Ou non? Ao mellor hai outras partidas que hai que suplementar. E usted tamén, coa minoría que teñen ahora mismo, non no ano 22 10 concelleiros, ni no ano 23 hasta, non quero dicir o mes que igual o seu compañeiro, pero bastante entrado o 2023, seguían sendo vostedes 10, pero ahora mismo non. E nós tamén representamos unha parte dos veciños que teñen inquedanzas e que teñen peticións, e o mellor habería que suplementar outras partidas, e o mellor non eran estas solas. Porque eu lle digo, e eu levo repetindo por activa e por pasiva, e non me equivoco, cantas modificacións de créditos viñeron desde que, e usted non, que de momento non, me decía vostede no mes de outubro, solamente dígame a factura que se debe, e ao final era 1.800.000 euros. E vai a haber que traer máis expedientes desto. Pois o mellor que o que hai que asumir, o hai que asumir, pero entendemos que estas non son as formas. O Partido Popular se vai abster neste punto. Entendemos que estas non son as formas de traer os expedientes económicos, que o mellor a xente dice, que aplastazo con el tema económico, pero que é o máis importante o Concello, isto e o pexón. Despois o outro, é xestión ordinaria, que a todo o mundo lle importa, pero nadie ten limpa a calle, nin desbrozada a rúa, se non hai cartos consignados para pagar o que vai a desbrozar, tanto o traballador como a empresa. É o documento básico. E entonces non é que asumamos a nosa participación de intervención nos asuntos económicos, pero sí que nos necesita. E tamén temos algo que decir. Iso é o que nos pensamos ao respecto. Usted, tranquila, mentres este aquí o Partido Popular ou o Partido Socialista e tal, o voto de confianza, e ainda van safando un pouco. Por iso digo, bótelle un pouco de valor, traiga o orzamento aquí ao pleno, que o mellor hasta lle sale adiante, pero déxese destes temas, teñen ustedes personal, o están saturando con isto, xente que necesita algo non hai maneira. A ver, por favor, traiga o orzamento dunha vez. Partido Socialista. Sí. Con respecto a las partidas que se ven aquí incrementadas, entendemos que no están, por lo menos con el rigor suficiente para que entendamos por qué estas sí y otras no. Solamente usted lo sabe, por qué estas sí y otras no. Nosotros con las explicaciones que ha dado simplemente las ha enumerado, pero nada más, ya las leíamos aquí. Pero cogiendo el hilo, collendo o fío que dixo vostede antes das nominativas. O Grupo Socialista pedía 6.300 euros para incrementar ao Perla Muras Fed a súa nominativa en 3.000 euros. Permítame. As PANEPs, o Premio Pérez Parallé e a Cofradía de Barallobre de 6.300 euros. A mellor me equivoco, eran 6.400, non sei, pero por aí era. Non chegaban aos 7.000. E mire por onde veixo aquí que hai unha partida incrementada en 6.000 euros de xuros de demora. Pois mire, haga contención de gastos, non teña que pagar xuros de demora e podemos incrementar en esos 6.000 euros as partidas das nominativas a estas 4 institucións que, aunque vostede parezca que non, a nos deron justificación suficiente de que necesitaban esa subida. Bueno, era unha apreciación. Izquierda Unida. Bueno, pois pasamos a votar. Votos a favor. Perdón.
A ver, creo que no seu día o tema das subvencións estivo máis que explicado, porque evidentemente vostedes falarían con as distintas entidades, tería unha información. A que eu comentei no seu momento, tamén tiña a miña información directamente coas sociedades para argumentar por que, de repente, unha entidade que non tiña subvención, de repente ten unha subvención de 3.000 euros e non lle dimos 6.000. E porque as sociedades que levaban moitos anos levando unha subvención de 700 euros, pois se considerou subir esas partidas de 700 a 1.000. Evidentemente, no caso do Perlamural FES, estamos falando de que para o vindeiro ano probablemente poidamos solicitar unha subvención da Diputación, se non me equivoco moito, que sí que podería. Eles son conscientes e sabían perfectamente a situación do que era a nominativa de 3.000 euros e non había problema na subvención dos 3.000 euros. Coa axuda, que me imagino que na Comisión de Servicios se deu información de todo o que supón o levar a cabo esa actividade fora do que é a subvención nominativa. Porque hai un traballo de persoal, de policía, de servicios, que eso tamén hai que telo en conta. E hai outras sociedades que, como decimos, levan moitos anos con 700 euros, e se pasou a mí. No que estamos falando de xuros de demora, evidentemente, si hai un criterio de que cando o que teñen en conta é que empeza a contar o tempo dende que a meten por rexistro, e dende o Concello que se está mirando é que non é dende o que o meten por rexistro, sino dende que esa factura se aproba. Entón, aí evidentemente, hai o traballo de previsión de ter unha cantidade para esa situación, de como poda desenvolverse, pero en principio o traballo de previsión de gastos e ingresos en ese aspecto está xustificado. E penso que... non sei se me quedaba algo máis. Bueno, nada máis. Pois pasamos á votación. Votos a favor? Abstencións? Queda aprobada por maioría simple. Punto número 6, mocións urxentes, que non hai. Punto número 7, rogos e preguntas. Partido Popular. Bueno, despois da última intervención da concelleira, que nos di que, bueno, non sei se non pode aclarar neste pleno, sino no próximo, co tema de que o tempo non empeza a contar desde que entre por rexistro e que os técnicos están mirando que non sea eso. Home, que existe unha normativa. Non creo que haxa ningún técnico neste Concello que lle dixera que está a mirar que non empeza a contar o tempo dende que o marca a lei. Pero, bueno, lle rogaría que nos pasara ese informe, porque ademais pode ser bastante bo para moitos clientes e veciños de Fene que teñan algún problema. Hombre, por favor, de verdad, ten que ser máis prudente nas súas intervencións, é un rogo que lle facemos. No padrón, mira, nos decía vostede que tiña un problema cos ingresos, nos leva repetindo non sei cantos meses, nos decía que tiña os padróns do SAF sin liquidar. Resulta que os padróns do SAF sempre se tardaron en liquidar sobre un ano, e en estas resolucións de asistencia de axuda no fogar, do básico, prácticamente un ano, hai declaracións da anterior concelleira do Grupo Mixto de Servicios Sociais, que se preguntaba por eso, e nos decía que se levaba un ano, incluso cando gobernaba o Partido Popular, podemos recordarlo. Pero resulta que este Concello está liquidando o padrón de setembro do ano 2023 e de outubro de 2023. O liquidou no mes de agosto. É unha situación recurrente. Entón, nos queremos preguntarlle, estes padróns se liquidan, pero vemos que nas resolucións da alcaldía que o informe de Servicios Sociais é de xullo, de agosto, de xullo do 24, e o padrón de setembro e de outubro do 23, e os informes de Servicios Sociais son de xullo de 2024. Entón, queremos preguntarlle onde está o problema da liquidación dos padróns, se na área de tesorería, como vostede nos manifestou en reiteradas ocasións, ou se o mellor é un cúmulo de circunstancias desbocadas.
Despois tamén queríamos preguntar en relación coas xuntas de goberno que vimos deste mes de agosto. Bueno, estas preguntas serían máis ben para o señor alcalde, pero xa que está teniente alcalde e forma parte desa xunta de goberno, non lo pode aclarar. Durante o mes de agosto vemos que as xuntas de goberno casi non se dotaron de ningún punto, e máis no mes de 1 de agosto ou 2 de agosto, non me quero equivocar, dese jueves, pois solamente ten como punto de orden do día a aprobación da acta. Queremos preguntar, non vimos, sí, queremos preguntar tamén en relación con isto, porque si prácticamente non se levou a aprobación de ninguna factura, salvo, vimos as resolucións de alcaldías de enerxía eléctrica que se aprobaron con reparo suspensivo levantado polo alcalde, se está a haber algún problema ou non entraron facturas para cobrar, máis que nada para non encontrarnos con esos xuros de demora e para non encontrarnos con eses expedientes con facturas que poden pasar para o ano que ven. Queríamos preguntar por un escrito que vimos por rexistro de entrada da empresa Sedega, na que di que renuncia a prórroga de limpeza dos centros escolares, do ramo Cintieiras, a Xunqueira e os Casais. Se nos poden dar conta de isto e como vai quedar a situación ahora que comeza o curso escolar a semana próxima, en concreto creo que o martes. Tamén vemos por rexistro de entrada as queixas dos veciños da Bouza da Pena por unha mala recollida do servicio do lixo. Antes traíamos a aprobación dos comunidades de propietarios da Rúa Tras do Cádavo, que llevan pagar ustedes con este suplemento de crédito que sacan adiante gracias ao Partido Socialista e ao Partido Popular, unhas cuotas de comunidade, pero tamén vemos por rexistro que lle reiteran que lle paguen unhas cuotas de comunidade. Queremos preguntar se se refiren a estas ou se se refiren a outras anteriores, independentemente do procedimento. Tamén existen algunhas queixas sobre as luces da piscina, sobre o alumeado, que están fundidas ou se poden pasar a reparar. Tamén seguimos a ver reclamacións polo funcionamento anormal do Servicio de Axuda no Fogar. Ao principio vostedes nos dixeron que era porque a empresa estaba salindo, despois porque entraba unha nova empresa que iba a prestar este servicio e que se tiña que adaptar, pero que a verdade pasou moitísimo tempo. As queixas siguen aí e queremos preguntar que van a facer ao respecto. Queremos reiterarlles o tema do Parque do Piñeiro, o tema das tullas en Maniños, na carretera da Armada. Xa van moitos plenos, as tullas cada vez son máis grandes, xa nos dixeron que iban a requerir, que iban a facer algo, cada vez se ve peor, a situación está totalmente sombría e queremos preguntarlles se teñen pensado buscar algunha solución ao respecto. Tamén queremos rogarlles o amaño do camiño do campo de fútbol que vai salir a Torre de Borrás, que non sei moi ben como se chama, creo que se chama Camiño do Conde ou Camiño do Terreiro, algo así. Está todo cheo de fochancas e se teñen previsto a súa reparación en algún momento, se nos pode decir algo ao respecto. Lle preguntábamos no anterior pleno que tiñan pensado facer co aparcamento da Plaza Verde. Se trouxo incluso aquí unha moción. Non é necesario que se faga unha autopista, pero botarlle un riego. Para iso é necesario unha modificación de crédito ou un suplemento de crédito na partida de inversións. Iso que lle dicíamos antes. Por que traen vostedes estes suplementos de créditos? Os veciños teñen necesidades. Porque non se pode traer un suplemento de crédito ou igual xa existe partida para facer precisamente a cometida desta obra do aparcamento detrás da Praza Verde cando teñen pensado facer. Mais que nada porque, aínda que o Partido Popular lle preguntou en distintas ocasións se tiñan pensado adecentar ese aparcamento,
máis que nada polas palabras do señor alcalde, para que cumpla a súa palabra, feitas na Radio Cope o 16 de abril do 2021. Regularizar y reforzar el suelo para que en invierno no haya baches y que en verano no se levanten las nubes de polvo. O decía en xeral, pero é que nese caso se cumple nubes de polvo, baches e se volve un barrenal ahora cando empeza a chover. Queremos saber que teñen pensado facer ao respecto. Volven os baches e todavía non chegou o inverno. Pese a que se anunciou a bombo platillo este parking. Despois, queremos preguntar nas resolucións da alcaldía o que vimos, bueno, deben de ser como 283 resolucións, multas, padróns, e unha sarta de resolucións no que se aboca a competencia para acometidas de auga. Non sei se nos poden decir algo disso, non sei se estamos falando de 100 e pico resolucións, de resolucións de acometidas de auga, que se debeu que en uns días ou meses se abocara a competencia a Xunta de Goberno para dar esas licencias de acometidas de auga, que non sei, non quero mentir, pero igual estamos falando de 100 ou 100 e pico acometidas de auga, porque estaban aí pendientes, a primeira pregunta, e porque se aproveitou en esta, non sei, creo que foi unha semana ou 10 días para tramitar todas esas. Despois, con unha resolución da alcaldía, e así xa lanzamos para o Concelleiro de Urbanismo tamén, vemos unha adxudicación dun contrato menor de servicios, asistencia técnica para o asesoramento e elaboración de informes na área do urbanismo. Bueno, o primeiro que queremos decir é que o Concelleiro de Urbanismo, usted, señor Polo, propón contratar a Miguel Ángel Abad, pero, curiosamente, non sei se é que non lle fan caso a súa proposta, a quen se acaba contratando é a unha empresa. Non sei se isto é correcto. Mercantil Abadeus Arquitectura SLP. Bueno, iso di usted, isto é un documento público. O sea, usted propón contratar un señor e ahora resulta que se contrata unha empresa. Digo, se non lle fan caso nin aquí, váyase para Europa. Pero, di vostede nesta resolución, porque a proposta é súa, non é do señor alcalde, que é a raíz dunha reclamación presentada por un veciño no que requiere a valadora do pobo a súa intervención e a usted lle chega esta reclamación, aínda que vostede é consciente deso, da falta de personal de técnico tal. E a maiores por unha comunicación da Subdelegación do Goberno da Coruña o 12 de xullo de 2024 no que lle di que os operadores de telecomunicacións contan con atraso de máis de 120 días na concesión do permiso. Vou a facerlle varias preguntas. A primeira, se usted era consciente de todo isto e se isto que usted fixo se pode facer, ese contrato de prestación de servicios de asistencia técnica para o asesoramento e elaboración de informes, primeira pregunta, por que non o fixo antes? Por que chegamos a esta situación? Di vostede tamén que con esta falta de técnicos, do que todos somos conscientes, se provoca unha serie de danos económicos aos veciños. Non, aquí ven poñer eso, vostede así o admite. Entón, nos lle queremos preguntar, cree vostede que isto é normal? Vostede é consciente desta situación? O Partido Popular a leva denunciando moitísimo tempo, pero xa non somos só nós, os veciños que veñen a porta. Usted, hai que recoñecerlo, o reconoce públicamente, o reconoce aquí neste pleno máis dunha ocasión. Esta era unha solución viable e a pregunta é, por que a fai agora? Bueno, vale máis tarde que nunca, pero máis ben a pregunta é, por que non a fixo antes? E a segunda, xa sei que houve un contrato anterior, fai anos, pero e se vai a facer algo respecto dos presuizos. Despois, por outro lado, queremos preguntarle, usted, bueno, o Concello, di esta adxudicación que nos parece importante, que usted propón o señor e despois resulta que é unha empresa, aínda que seña un único socio, un administrador, pero, bueno, en todo caso consideramos que non está moi correcta, un precio ordinario de 544,50 euros,
Usted di que ten ahora mismo 39 expedientes, non? Se non teño aquí mal anotados, polo que di usted no seu informe, son 17... Sí, ten 17 licencias e o resto comunicacións previas, non? Polo que pon aquí no informe. Pero que usted con esta partida vai informar solamente 17. Si se fai a multiplicación, 544,50 dan 17, 9.256,5. Non entendemos a diferencia. Eu creo que... Por que se van quedar o resto sin informar por esta... Non, explíquenos vostedes. Usted, na súa propia proposta, é o que di. Teño estas licencias, este é o meu problema, e entonces vou. Na actualidade existen máis de 29 expedientes de licencias de obra relativo a viviendas de nova construción e máis de 10 expedientes de licencia de comunicación de previa comunicación. 29 máis 10, ainda existen máis. Son 39. Entonces, se usted va a pagar por expediente 450 euros, vamos máis o IVA, vamos a deixar en 544,50, o importe polo que se autoriza é 9.074,40, dá 17 informes. Incluso non se corresponde a cantidade, porque hai unha diferencia aí. Entonces, non, usted son preguntas, non son cuestións de xuicio. Explíquenos por que non o fai por máis importe, explíquenos que tipo de criterio vai seguir vostede para adjudicarlle a esa empresa privada, que informes vai emitir, cales van a ter prioridade, se vai a ser por orden de entrada, se vai a ser por materia, quero dicir, unha licencia de obra nova, como o cambio ou rehabilitación dunha fachada. Se nos pode explicar usted un pouco máis isto. Gracias. Mire, vostedes son conscientes supoño que serán conscientes do problema que xeraron no momento en que na Escola de Chamoso, precisamente, autorizaron a actividade cerámica que se está realizando. As preguntas son vostedes conscientes dos problemas de convivencia que está habendo entre esas dúas sociedades? Non consideran que con máis dereito está ali, ou estaba, a Asociación de Veciños de Fene, máis que esa persona que está ahora, que creo que xa vostedes incluso tuveron problemas, pero bueno, ala vostedes. Pero o que sí está claro é que hai que poñerlle unha solución a esos problemas de convivencia. E, por certo, aparte deso, ao parecer, isto non é unha afirmación, é un parecer, pois aí se está realizando unha actividade privada por parte dunha persona, con un consumo eléctrico importante que paga o Concello. Entonces, queremos saber, ou que polo menos o Concello, que corresponda, averigüe de verdad ben esa actividade. Xa sabemos que dan unhas clases ali e todo iso, pero aparte deso hai algo máis. E que a señora concelleira de Facenda, cando teña a ben, pois polo menos nos localice a última factura de Fenosa de enerxía eléctrica da Escola de Chamoso. Partido Socialista. Imos comezar con preguntas relativas ás resolucións da alcaldía, que lle comentei a vostede no segundo punto da orden do día deste pleno, que tiñamos unhas preguntas sobre estas resolucións, pediríamos unhas aclaracións. Mire, comenzo coa resolución da alcaldía 1003, do 20 de xullo. É dun proceso selectivo de peóns de xardíns. Entón, vemos que hai unha resolución da alcaldía de suspensión do proceso selectivo. Queríamos que nos explicara o motivo polo cal se suprime este proceso selectivo. Outra pregunta referente a outra resolución da alcaldía se refire á resolución da alcaldía 1012, en referencia a que hai unha caducidade, o sea, se resolve a caducidade e arquivo dun expediente porque transcurriu ou non dictou a alcaldía en 6 meses a execución entonces procede ao arquivo axustándose á lei. Queríamos saber o motivo polo que en 6 meses non se dictou a execución
é un tema de maleza nunha finca urbana. Existe un informe da Policía Municipal de maleza, entonces o detalle é que hai unha resolución da alcaldía de caducidade e arquivo do expediente da orden de execución. Entonces, queríamos saber que pasou, porque en 6 meses non se dictou a execución. Únicamente que houbera un informe da policía de que esa maleza xa non existía, pero como non o din, esta resolución da alcaldía, preguntamos. Pero, bueno, se non pode ser neste momento, xa sabe vostede que non lle metemos presa cando vostede poida contestar. Outra pregunta sobre a resolución da alcaldía 1058 se refire a padróns da taxas da suministración de agua e saneamento do 2024, en concreto do segundo trimestre, abril, maio e xuño, por un importe de 126.379 euros. A nosa pregunta é para cando teñen ustedes pensado que irá incluída a taxa EDAR tamén neste, porque acabamos de aprobar pasarlle a taxa EDAR á Deputación. Vemos que aquí xa temos o último trimestre do 2024 con este padrón de taxas de suministro de agua e saneamento, pois esperemos que nos podan contestar para cando a taxa EDAR. E outra resolución da alcaldía é referente á resolución 1080. Sobre isto nos generan bastantes dudas, porque vimos unha lista provisional de persoas admitidas e excluídas nun proceso selectivo de arquitecto e arquitecto técnico, o proceso como funcionario interino. Vimos que saiu no boletín oficial da provincia publicado, despois la plaza de arquitecto técnico se revocaba, se quitaba, despois saía unha segunda lista de plazas. Entón, bueno, hai un rebumbio aí de datos que queríamos que, con respecto a estas dúas plazas, si podían explicar o motivo de todo este proceso. Logo queríamos facer un rogo con respecto á convocatoria de concentración de violencia machista do mércores 7 de agosto polo asesinato dunha muller de 74 anos, unha muller da provincia da Coruña. Facendo un seguimento desta comunicación, vimos que o Departamento de Benestar Social e Igualdade emitiu un correo electrónico ás 10:43 para unha concentración das 12 da mañá. Entonces, é certo que a comunicación do Departamento de Comunicación do Concello nos transmitiu esta comunicación do Departamento de Benestar Social aos 3 minutos de recibila, é dicir, ás 10:43 recibe do Departamento de Benestar Social e Igualdade e ás 10:46 atemos no correo os concelleiros desta corporación. Entón, o rogo noso é, cando con tan pouco marxen de tempo se fai unha notificación, por que non se fai por SMS ou por WhatsApp? Porque se a fan por correo, estou seguro que máis da mitade das persoas desta corporación non se enteraron, porque o correo non estás mirando todo o tempo. Ahora, un SMS, como te pita te dá un aviso no teléfono, pois o miras e ves que en 1 hora e 15 minutos tes unha concentración. O digo porque eu, cando vin o correo, eran as 12:15 e acababa de chegar a Ferrol. A verdade é que deume bastante tristura non poder estar acompañando aos veciños e aos membros desta corporación que se concentraron ás 12, cando tiña disponibilidade. Noutro momento, a mellor non tiña disponibilidade. Entón, o rogo é cambien o sistema de comunicación, poñan un sistema que sexa máis áxil, máis rápido, se o que queremos de verdad é que todos teñamos as mesmas posibilidades de concentrarnos. Outro rogo que queremos facer é que últimamente estamos vindo bastantes rexistros de recollida de pluviais, sobre todo nas avenidas máis transitadas
do centro do Concello que están atascadas por hojarascas, papéis e tal. As choivas van empezar a chegar, pero xa. Non queremos ver ríos polas rúas deste Concello de Fene. Entón, canto antes se dispoña a limpeza destes registros de pluviais, de recollida de pluviais, moito mellor para todos. Outro rogo é que, recentemente, esta mesma semana, se vostedes discurriron, pasearon por a avenida Marqués de Figueroa, observarían, como observamos nós, que todas as follas dos árboles están xa caendo nas beirarrúas. Entón, o noso rogo é canto antes a poda destes árboles e non deixar que estén todas as beirarrúas cheas de follas que poden ocasionar un peligro para os peóns que discurren por elas. E agora unha pregunta. Por que non se puso unha luminaria LED no tramo que hai despois da avenida de Tarrío, onde discurre nesa pequena rúa que discurre onde está a carnicería Manolo e o Bombay? Aí quedou unha luminaria antiga, cando toda a avenida de Tarrío está perfectamente iluminada. Entón, non sei por qué, a mellor non chegou o orzamento para poñer esa luminaria LED, non creo que costara tanto, non? Pero, bueno, algúns veciños nos preguntan sobre por que quedou esta sin poñer. Logo, un rogo. Entre a avenida de Tarrío e a Rúa da Fraga hai un pequeno treito de rúa que está entre un lateral da cafetería que está aí na cafetería Carballo. Entón, aí hai un paso de peóns que, sobre todo de noite, requere certa iluminación. Sería conveniente poñer aí unha luminaria nese tramo que a día de hoxe non a ten. E logo, unha pregunta. Non ven necesario vostedes a construción dunha beirarrúa no tramo que hai entre o número 55 e o número 45 da Avenida Naturais de Fene, para máis sinais entre a antigua zapatería Ros, de calzado Ros, reparacións, e a papelería Artabria. Ese tramo, a verdade é que é intransitable, está sempre que chove un pouco cheo de fochancas, e eso está pedindo unha beirarrúa. Por que non se fai esa beirarrúa? Por que non se recollen os cables que hai por aí colgando? Ben, se son capaces de darnos unha resposta, agradeceríamos. Outra pregunta. Lembramos que fai tempo un veciño de Fene pediu a palabra un día para intervir con respecto a protexer unha parte da Avenida Naturais, a parte que está frente á banca, porque hai un desnivel moi grande aí nunha finca onde estaba a antigua clínica dentista de Malvar, do Dr. Malvar, e a verdade é que hai un desnivel moi grande e calqueira neno, calqueira persoa maior que dé un traspés pode caer e de verdade facerse bastante dano. Pero é que máis adiante tamén hai outro desnivel bastante grande. Facéndonos eco daquela petición daquela persoa, preguntamos se non estudaron a posibilidade de poñer unha varanda para protexer aos peóns que discurren por ese tramo da Avenida Naturais. Un rogo que queremos facer tamén é con respecto á placa conmemorativa do monumento ao camiñante en Barallobre. Se vostedes observan esa placa, prácticamente non se lee o que pon. Entón, o noso rogo é que se restituya por outra ou que se restaure a placa porque polo mal estado que está, pois prácticamente é ilexible. Outro rogo que queremos facer é referente á parroquia de Limodre. Na zona do campanario, hai unha zona que lle chaman o campanario, outra lugar o campanario. Bueno, moi próximo unha casa da outra hai dos números 6. Unha está nun lugar no camiño do campanario e outra está no lugar do campanario. E a persoa que vive nesa casa, nunha das casas, nos está continuamente xa
é a segunda vez que nos lo din, a correspondencia ya deixan na outra casa, na numeración número 6. Entón, bueno, podemos decir, non é culpa de, ou a mellor Correos non está facendo ben o seu traballo, pero o certo é que este veciño se está perxudicando e pide un cambio de numeración ou algo que estudien ustedes a maneira de que non haxa moi próximos no mesmo camiño dúas numeracións co mesmo número. Unha pregunta: poderíanos explicar por que motivo este ano a Asociación Por Más Vida non vai dispoñer dun autobús para ir á carreira da muller na cidade da Coruña? A mellor se o vai dispoñer, collimos mala información, pero o que nos chegou a nosotros de algúns asociados é que este ano o que se está transmitindo é que teñen que pagar máis o custo da participación na carreira, posto que o Concello non pon o autobús. Entón, queremos que nos aclaren e nos expliquen se é verdade isto e se é verdade, que motivo hai para que despois de tantos anos este ano non se faga cargo o Concello do custo do autobús. Temos un rogo tamén de cara a que a Policía Municipal faga un estudio das necesidades ou non necesidades de regular o aparcamento do barrio de San Valentín. Algúns veciños nos dicen que teñen dificultades. Sí, a verdade é que nos lo dicen. Non é a primeira vez, non fixemos moito caso, pero ahora xa cando nos lo repiten, que en ocasións non hai prácticamente para aparcar. Sí, non sei con que motivo. Bueno, sería necesario mellor facer que a Policía Local fixera un pequeno estudio das necesidades de regular o aparcamento neste barrio. Aí queda o rogo. Unha pregunta. Con relativa frecuencia, sobre todo neste mes de agosto, observamos que nas páxinas web, nas redes sociais do Concello, se están a publicar noticias do Concello en días festivos. Queríamos saber canto supón este custo extraordinario, porque o día festivo supoño que será un custo extraordinario, se es que o hai para o Concello de publicar noticias en días festivos, domingos e días festivos, non? Que ao mellor xa está no contrato, non sabemos, pero aí está a pregunta. Un rogo queremos facer con respecto a algo que xa falábamos antes de construir unha beira rúa na Avenida Naturais entre o número 45 e o número 55. Pois ben, o rogo que queremos facer é que aí hai varias fincas, entre eses dous números, están cheas de maleza. Todo o verán estiveron cheas de maleza. Están no centro, na entrada de Fene. Queremos que o rogo é que de oficio o Concello faga unha intervención con esta biomasa vegetal que está incontrolada e que está crecendo. Entre o número 45 e o número 55 da Avenida Naturais de Fene. Esta mesma semana he pasado en dúas ocasións por aí e a verdade é que un se pode meter e queda disimulado pola altura da maleza. Entón, entendemos que o Concello no centro, na entrada de Fene, debe de actuar de oficio e non esperar a que haxa unha denuncia de algún dos colindantes. Entón, queda aí este rogo. E agora unha pregunta. Para cando o arranxo da escollera derrubada polo río Cádabo na rúa Porto do Río? Saben vostedes que xa se lles fixo un rogo ou varios rogos en plenos anteriores con respecto á reparación desta escollera de bloques de granito que caeu no 2023. Xa fixemos o rogo de que se amañara o antes posible e o motivo non é outro tamén de que vemos que se está deteriorando o talud de terra que había detrás desta escollera de granito. O río está socavando e ao final vai caer todo e vai afectar a finca da persoa que vive aí e que ten a súa finca en condicións e de repente se vai encontrar que o río lle vai tirar toda o parte da finca ao chan, ao propio río, perdón. Un rogo é
Con respecto á parroquia de Magalofes, o camiño que vai desde Feal ás Picas, pois este camiño está cheo de maleza a ambos lados. Este ano, segundo nos contan os veciños cando pasamos por ali, pois eles entenden que eles non viron pasar a desbrozadora. Non sei, agora nos lo aclararán vostedes, pero o rogo é que se non pasou que pase, e sobre todo que non temos fotos que acreditan isto desta mesma semana. E logo o rogo de que as fochancas que hai neste camino se reparen o antes posible, antes de que empece o período de choivas abundantes. E despois, nesta mesma zona, o Concello ten sinalado con cinta de obras e con 2 conos unha zona onde cae unha luminaria derrubada por un vehículo. Entonces, para cando se vai repoñer esta luminaria? Outra pregunta. Por que quitaron ou por que trasladaron os contedores que estaban en Bouza da Pena? Por que os trasladaron a outro sitio? Cal foi o motivo para este traslado? Un rogo, dado que estamos vendo que a Concelleira de Facenda está recoñecendo a importancia do Perla Mural Fest, pois esperamos ver, xa vostede falou algo delo, que teñan un recoñecemento de cara ao vindeiro orzamento cun incremento considerable da nominativa que perciben. Isto é un rogo que facemos. Un rogo para a Concelleira tamén de Medio Ambiente, referente á intervención que fixo este portavoz na comisión informativa na que vostede actuaba como Concelleira de Medio Ambiente. O rogo é aclarar que a intervención que fixo este portavoz do Grupo Socialista con respecto a dar de comer no vaso do Concello ás pombas e a patos, o cartel que o proíbe está ben exposto aí, incluso pon medidas punitivas de 100 a 1000 euros, creo que o rogo é que clarifique o antes posible a situación que se está dando con persoas que van aí a dar de comer a estas aves e, sobre todo, aclarar que este concelleiro o primeiro que dixo foi que se fixeran medidas pedagóxicas, é dicir, falar con estas persoas para que desistan en dar de comer a estas aves, dado que o cartel que hai aí xa fai referencia a isto. En último extremo, e así o fixen, si feitas as medidas pedagóxicas de falar, de intentar convencelos, de ver que non se pode dar de comer ás aves, si non é posible reconducir estas actitudes, entón xa aplicar as medidas punitivas que no mesmo carteliño pon, pero sempre aplicando a de menor cuantía. Sempre intentando que o raciocinio prevaleza por encima de outras actitudes. E nada máis. Perdón. Unha máis que tiña separata. Discúlpeme vostedes se me estou estendendo moito este día. Con respecto á última intervención, a que pasa que xa fixo unha intervención a concelleira do Partido Popular referente á adxudicación do contrato menor de servicio de asistencia técnica para o asesoramento e elaboración de informes na área do urbanismo. Pedimoslle ao concelleiro de urbanismo que nos aclare hasta onde pode chegar as conclusións que fai a este contrato a secretaria do Concello, dado que nos provoca bastante inquedanza que no seu informe conclusións finais a Secretaría do Concello informa desfavorablemente a contratación desta asistencia técnica.
dado que mediante un contrato de servicios ou en realidad o que se está facendo é como unha contratación laboral, non? Pero a nosotros o que nos preocupa tamén é que as funcións que vai facer esta contratación, esta asistencia técnica, son, dito por la informe da Secretaría, son funcións reservadas a funcionarios. Entonces, a nosa pregunta é, si con motivo de algún informe desta asistencia técnica un veciño se sinte perxudicado e mete un pleito a este Concello, como oímos defender isto con un informe desfavorable da Secretaría? Gracias. Concelleira de Medio Ambiente. Vale, pois eran rogos, nada. Rogos. Concelleira de Facenda. Bueno, que respecta a facturas, xa pasarei a información. O que podo dicir da taxa de dar é que aínda non foi aprobado pola Diputación. Non sei se será no mes de setembro ou a primeiros de outubro. Entón, mentras a Deputación non teña aprobado no seu pleno, pois non... Como? Bueno, comento que mentras na Deputación non aproben, aínda non se poden pasar os padróns. Sí que xa están preparados o primeiro trimestre de 2021 para tan pronto se poda facer se este aprobado, as aplicacións preparadas xa se poda facer. Tan pronto teña noticia desto, pois xa vos informo, ainda que seña cunha chamada telefónica para dar contas de como está a situación. Isto é un rogo e nada máis. Concelleiro de Deportes. Hola, boa tarde a todos e a todas. Eu simplemente respostarlle a voceira do Partido Popular que falaba do alumeado da piscina. Quedaban só dúas bombillas por sustituir por parte da empresa de mantemento. E ben é certo que en setembro, pois debido a que hai máis horas de luz, só se acenden os focos dos laterais da piscina, non os dos fondos. E nada máis. Concelleiro de Urbanismo. Un pouco por orden. En canto ás tullas, informarei na comisión desta zona de Limodre, informarei na comisión do estado do expediente, pero quero recordar, digo que é o pleno sitio ademais, que todas as propiedades teñen responsabilidade. E hai propietarios e propietarias que cando se lles advirte inmediatamente toman medidas, cortan a altura oportuna ou cortan polo pé en función do que seña. Temos un exemplo na rúa aquí do medio, entre a Rúa Alta e a Rúa do Medio, un veciño denuncia unhas tullas de 4 ou 5 metros que medían e o do lado dixo, non hai problema, corto. Quero dizer, hai xente así que actúa con diligencia, hai xente que actúa despois de estar encima e mandando requerimentos e hai xente que non actúa, non? E iso é un problema burocrático, administrativo, de estar encima, mandar a policía, facer inspeccións, facer os informes, veñen de volta, a veces caducan, hai que volver a empezar. Bueno, farragoso, porque se hai un defecto de forma no procedimento, abrimos a porta a que se caiga todo o expediente. Entón, afortunadamente, moita xente actúa cando se lle di, e desafortunadamente hai algúns que, a pesar de saber que o están facendo realmente mal, non manteñen en orden, nin cumplen as normas mínimas de colindancia ou de atención ás fincas, pois, bueno, hai que actuar, non? E o Concello actúa, pero eu estou realmente agradecido de que a inmensa maioría das comunicacións que se fan se atenden. Despois hai problemas de multipropiedades, herdanzas, descoñecidos, hai outras historias que son máis complexas. En canto ao Camiño de Conde Terreiro, temos proxecto
está o proxecto aí con prezos actualizados, actualizaron bastantes proxectos e en canto poidamos, se orçamentará. Pero claro, por un lado é que piden contención no gasto e por outro lado piden que gastemos. Pois vamos facer equilibrios neso, non? En canto ao aparcamento da Praza Verde, estamos na mesma liña. Somos ali Rúa Menidal, Queiroga, Paralelos de Esteba, somos conscientes de que efectivamente o material que se botou xera máis polvareda que, por exemplo, que se botou aquí na Rúa da Fraga, e hai que tomar algunha medida que se están valorando e que se podemos facer con persoal municipal non o contrataremos precisamente para axustar o máis posible o gasto, non? En canto ás acometidas de auga, había bastantes solicitudes acumuladas de moita rede que se está facendo ou que está feita de recente, non? De redes de auga e de saneamento, e aproveitamos que, estando o secretario accidental, que fixera todo o expediente, porque era unha cousa de urbanismo relativamente fácil, era un expediente único, e se tirou para diante del para lixeirar traballo nese sentido. Logo, a contratación do Servizo de Urbanismo, vamos a ver, a resposta ao Partido Popular deulla ao Partido Socialista. O informe da contratación do servicio é un informe desfavorable. É dicir, nos podendo, facemos o traballo como se indica por parte da Secretaría, con persoal municipal contratado. Este ano, en febreiro, tiñemos 2 aparelladores, empezábamos a coller bo ritmo, e un marchou baixa por paternidade, o outro marchou 2 ou 3 meses despois, e quedamos sin ningún técnico. Intentamos gestionar diferentes medidas. A bolsa que existía, ningún dos que estaban na bolsa, ninguna das persoas que estaban na bolsa xa estaban traballando, non podían vir a Fene, e fixemos xestións co Concello de Cedeira, tiñamos un aparellador que podría vir a atender e quedou en nada porque aprobou en outro Concello. Hai un problema real, por aquí van pasado máis de 7 aparelladores en 4 anos, e non é un problema do Concello de non facer esforzo de que non existan contratos. De feito, hai agora mesmo unha praza de arquitecto para sair, hai unha bolsa tamén de técnicos aí para sacar, que se tuvo que modificar, porque, e xa respondo, houve unha modificación porque había un problema máis xurídico que outra cousa, que podía dar lugar a problemas, entón se preferiu correxir, e en canto podamos contratar técnicos propios, evidentemente os vamos contratar. Entón, a solución que xa tomamos e tivemos durante un ano foi a ter a 2 persoas, a 2 técnicos externos contratados, cando en plena pandemia non se movía ninguén prácticamente do seu sitio, que tiñamos o mesmo problema, unha situación de interinaxes e ausencia de técnicos, e optamos pola contratación externa. Na proposta que fago eu, o que se explica se xustifica a contratación externa en base á acumulación de traballo, á ausencia de técnicos, a que os procesos de contratación aínda se van ir demorando, e que además son os requerimentos tanto de valoradores do pobo como outras administracións, como de veciños a nivel particular, que eses non van expresados na proposta, que teñen todos razón. Teñen todos razón. É dicir, aquí a xente ten dereito a que se lle atenda, pero, claro, e os expedientes teñen que ir con informe. Bueno, pois, esta é, dentro das posibilidades, é a última a que recurrimos, e recurrimos a ela, e a cantidade que decía vostede é que só se dotou o que estimamos para este ano. Non dotamos a totalidade do contrato, é simplemente por eso. Se fixo unha contención do gasto, se fixo un axuste ao que valoramos que se podía o contrato é por un ano, como máximo, e cunha dotación económica que neste ano a dotación económica é a que vai no contrato. Para o ano xa veremos. Vale. Entón, digo, xa veremos cal é a circunstancia, se temos un funcionario, se temos uns
un arquitecto, uns aparelladores, bueno, pois igual podemos ir prescindindo da empresa. No momento que podamos prescindir da empresa, ímolo facer. Por iso non nos amarra máis, pero nos resolve no inmediato, no corto plazo. Para que? Para licencias. Non vamos meter ao externo en ningún procedimento que seña litixioso, en nada que existan denuncias, nin diferencias entre particulares, porque o propio informe de secretaría xa sería o argumento dunha das partes para decir que aquilo non vale para nada, que o expediente non vale. Entón, vai ser para todo o que teñan licencias, vivendas, reformas integrais, ascensores, licencias, non comunicacións previas, cousas que son estritamente e que además hai unha realidade hoxe en día de necesidade importante. A beira rúa, que criterio? O criterio, orden. Claro, a ver, aí hai un orden, que hai expedientes que foron e viñeron moitas veces, por tanto, tampouco se poden fiar do último número, teñen que se fiar do primeiro. Quero dicir, hai expedientes que poden ser do 21 ou 22 e hoxe ven do 24 porque é a terceira ou cuarta vez que van e veñen. Entón, digo, porque despois facemos aquí consideracións de que se saltan, van por orden. Aí o tema do orden, hai autorizacións sectoriais que demoran, e a veces hai que facer que as cousas recuperen tempo e non é por saltarse orden, sino xustamente por axustar un pouco os prazos. A beira rúa entre San Ros e o xulgado non existe porque non hai terreo. Esa beira rúa, ese terreo é privado. É dicir, o que temos aí sin beira rúa é privado. Xa llo dixemos ao Ministerio, a Delegación do Goberno, que llo trasladaron ao Ministerio de Fomento, que aí había que tiña que facer o Ministerio unha expropiación. Tiña que expropiar a franxa que conecta a beira rúa dende a papelería ata un poquinho, Antandos do Río. Aí hai un tramo. De feito, no seu día, o Concello fixo un cebreado en amarelo e unha pequena baixada na beira rúa, porque había unha persoa na librería que estaba en cadeira de rodas para que pudiera circular ese tramiño polo arcén, porque aparcaban os coches. Pero era por eso, pero porque non é público, chan ese. O Concello non pode actuar aí de ninguna outra maneira. Fixo esa pequena cousa, non sei, foi antigo, non sei se acordar con fomento ou sin acordar con fomento, porque o mantemento das beiras rúas é do Concello, pero realmente é unha queixa histórica. Nós trasladamos ao Ministerio de Fomento e eu cada vez que vou a Coruña, pola estrada, me caen os ollos porque dende de Ponte Pedrido para lá o único que hai son obras e de Ponte de Eume para aquí nunca hai obras. Entón é un problema de inversión nesta parte. En canto á numeración do campanario, o mellor que lle poden decir aos veciños que escriban e que metan por registro e que identifiquen as vivendas con referencia catastral e que digan cal é o problema, porque senón así no pleno é moi difícil de resolver. Normalmente o calexeiro, cando hai técnico municipal, dá o técnico municipal o número, se hai unha contradición, debería de resolverse. Das Colleira do Río, sei que estaba expediente en Augas de Galicia, solicitude feita, a partir de aí non sei máis, non de memoria, vamos. Nada, Feal Picas, Baches e Malezas, aí a Concelleira de Servicios, a alcaldesa hoxe, pois tomará as medidas e nada, e o do contrato da asistencia técnica xa lle respondín que creo, co que lle dixo o Partido Popular. As funcións reservadas a funcionarios, isos así indica a normativa, pero con tal de non metelo en expedientes de legalidade urbanística, expedientes dese tipo, a lei tamén di que a xente ten dereito a que en 3 meses se lle responda unha licencia, que en 15 días unha comunicación previa, e a iso tamén hai que responder, que é polo que nos guiamos. Pois, referente ás xuntas de goberno que decían no Partido Popular, entendo que sería algunha que foi no momento de sustitución das titulares do posto e que todavía non habería asuntos para levar,
pero, bueno, se fixeron con total normalidade, entendo que sería unha aprobación, pero ahora mismo non recordo. A empresa Sedega presenta a súa renuncia, pero todavía é para o ano que ven, é para setembro de 2025. Por lo tanto, estamos en tempo de... Por qué? Pois non o sei. Referente á vouza da pena, contesto aos dous grupos e, ademais, sabendo aquí unhas persoas que tamén pediron a palabra, bueno, pois en Bouza da Pena había un problema, ou hai un problema cos camións tanto dos voluminosos como do lixo, pois porque houve un pequeno roce dun dos nosos camións con unha vivenda e os voluminosos viñeron e falaron con nós que se lles facía demasiado complicado a veces entrar en esa zona, quitáronse uns contenedores, non todos, pero sí se trasladaron un pouco, sempre tendo en conta a distancia obrigatoria que ten o Concello de recollida. Hai un problema de malezas de unhas das fincas ali tamén que estreita moito o paso, polo tanto, estamos en análise da situación, requeridas esas fincas, temos unha solución, creo, para que todo volva ao seu sitio, pero momentaneamente a petición, ademais, hai unha petición de dunha circulación única, de non ter o paso cruzado en esa zona, porque, bueno, pois sí que houve un escrito de varios veciños e veciñas de que se facía moi complicado, pois están estudios, simplemente pois momentaneamente, hasta que intentemos ver cal sería a solución, sobre todo desa finca que se bota moita encima do que é ese camiño tan estreito, e, bueno, os contenedores leváronse sempre na distancia regulamentaria que indica o Concello. A comunidade do Tras do Cádabo eran estas facturas que xa, o escrito eran sobre estas facturas que xa se pagaron. Non sei, que creo que había unha pregunta sobre o SAF, non a collín ben, despois desta. Que siga habendo queixas no servicio, no funcionamento do servicio. Sí, hai queixas no funcionamento do servicio, bueno, mantidas varias reunións coa dirección da empresa, é certo que din que, bueno, teñen un alto número de baixas laborais e que, bueno, pois que non encontran igual pois traballadoras ou sustitutas, é certo que temos un expediente, unha incoación de expediente, entón, bueno, isto si queren máis polo miúdo comentolles na comisión de algunha cousa que poida decir na comisión. Sobre a escola de Chamoso, bueno, pois na escola de Chamoso había un convenio que era por 2 anos, o convenio remata en marzo e xa foi comunicada a persoa que non se vai a renovar o convenio. Entón, bueno, xa faladas coas dúas partes, bueno, intentamos mediar un pouco para que se tranquilicen un pouco os ánimos polas dúas bandas, pero sí é certo que xa está comunicado que en marzo non se lle renovará o contrato. Resolucións da alcaldía contestaremos no seguinte pleno, revisaremos todas as que dixo aquí vostede. A luminaria LED da que me do Bombay, pois, sinceramente, non sei se é que non se cambiou, ahora mesmo eu entendía que estaban todas cambiadas, se quedou unha, pois, bueno, pudo ser, bueno, revisarei por si acaso. O do paso de peóns, a luminaria do paso de peóns do Carballo, revisaremos, pois, se se poidera poñer. Recientemente pintamos ese paso de peóns, pero, bueno, revisaremos se poidera poñer, igual que a varanda tamén, bueno, unha propiedade privada, e, bueno, teríamos que, xa o temos tamén en previsión. Asociación por Máis Vida, o ano pasado tivo unha subvención nominativa e tivo que renunciar a ela porque non poido xustificala por ter exceso de ingresos. Entón, claro, este ano xa o sea, xa renuncian a ela directamente, pero, bueno, nos estamos en conversas coa asociación e para calquer cousa na que podamos axudar sempre estamos dispostos, pero, claro, no momento que renuncian a subvención porque non poden xustificala por exceso de... Eu despois, se quere,
falamos despois do tema tamén, un tema, pero bueno, foi basicamente por eso, porque había máis ingresos dos que... Claro. Isto era un rogo, pero o de que a policía faga en San Valentín que digolle de verdade, eu vivo en San Valentín, non, eu vivo en San Valentín, o que hai son moitos coches, hai moita xente que ten moitos coches, igual en unha casa mesmo hai 3 coches, ali o sitio é o que é, non hai máis. Non se pode facer reorganización ninguna porque se cada vivenda ten 3 coches, pois evidentemente os pequenos, as crianzas crecen e sacan o carné, collen un coche, e entón, bueno, é certo, e ahora mismo o barrio de San Valentín está, bueno, pois todo completo. Vale, temos, a poboación está, pois as vivendas están todas cheas, entón, claro, sí que é certo que ahora mismo hai moita xente no barrio, pero o sitio é o que é, non hai máis. Non se pode reorganizar porque o sitio é que non se pode facer nada máis. O de publicar nos días festivos, bueno, é que moitas veces queda programado para facer as publicacións e outras veces pois publica a persoa que tamén fai publicacións, o sea, fai traballo para o Concello de Fene nas redes sociais. Non. Moitas veces queda programado as publicacións. Dependendo de, si, por exemplo, de Cultura e Deportes, por exemplo, están dentro da súa xornada que fan laboral, pois imagínese vostede un día como un baile deportivo ou deporte na rúa, fan esa publicación porque van no seu... Bueno, pois despois se me explica por onde iba, porque polo que dixo vostede, eu entendín se facían horas extras. Non, horas extras non, ou na súa xornada de traballo ou quedan programadas as publicacións. E penso que non hai nada máis. As malezas en centro de Fene e o das picas, pasouse, fíxose pasada por todas as parroquias, xa están facendo outra pasada máis, o que pasa que realmente sí que é certo que este verán foi un pouco atípico, creceu moito a erva, pero bueno, fixe pasada por aquí polas Picas e polo Feal, como por todas as zonas do Concello, e igualmente que a caída da folla, aproveito para decir que leva todo o mes de agosto así, non é que sexa de agora do 1 de setembro, leva todo o mes de agosto así, algo inusual en Marqués de Figueroa, porque límpase todos os días, sóplase todos os días, o que pasa que é inusual que en agosto este caendo a folla. Pero a semana pasada, e anterior, se non pasou por Figueroa, seguramente que non o veu, pero sí que é certo que levamos o mes de agosto todo así, con caída de folla, e soplando todos os días e barrendo todos os días. O que pasa que algo que nin os propios expertos entenden. Eu, desde logo que non, nunca vin que en agosto caera a folla, pero os expertos tamén di que é algo inusual. Entón, bueno, o da poda, a miña compañeira xa ten en marcha. Quería decir que hoxe o alcalde de Fene, por motivos persoais, pois non poido asistir ao pleno, delegou como se di? A presidencia desta sesión en min, entonces, por eso, hoxe non está o Juventino exercendo de alcalde. Se non hai nada máis, damos por rematado o pleno e temos 2 intervencións.